para aprobación das actas. O punto 2 da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre o quinto plan de igualdade e prevención da violencia de xénero. Vou ler en extracto a proposta. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos a Economía e Facenda, o xoves 21 de novembro de 2024, emitiuse o seguinte ditame. Logo de ver o quinto plan de igualdade e de prevención de violencia de xénero, elaborado dende a Consellería de Política Social, Igualdade, Saúde e Deporte e o Centro de Información á Muller, logo de ver o informe da Conselleira de Política Social, Igualdade, Saúde e Deporte, Carmen Liñeira Sánchez, así como o informe da directora do CIN do Concello de Melide, logo de ver o informe de Secretaría, así como o informe de intervención, dictaminouse favorablemente aprobar para o período 2024-2029 o quinto plan de igualdade e de prevención da violencia de xénero Concello de Melide, promoción e coordinación Concello de Melide e CIN de Melide, financiamento con cargos créditos recibidos do Ministerio de Igualdade, Secretaría de Estado de Igualdade e contra a violencia de xénero, elaboración por a Payoga, Asociación Profesional de Axentes de Igualdade de Oportunidades Galega. Segundo, a Consellería de Política Social, Igualdade, Saúde e Deporte, a través do Centro de Información ás Mulleres, impulsará e coordinará as actuacións previstas neste plan. Terceiro, os distintos departamentos municipais adoptarán as medidas necesarias para a execución deste quinto plan de igualdade e de prevención da violencia de xénero en función das súas competencias para incorporar a transversalidade de xénero en todas as políticas. Para elo darase traslado a todos os departamentos municipais. Ao rematar o período de vixencia do plan, a Consellería de Política Social, Igualdade, Saúde e Deporte, ou ao que legalmente lle corresponda, emitirá un informe de avaliación ao pleno que dea conta das actuacións realizadas e dos resultados acadados en termos de igualdade entre mulleres e homes. Publicar no Plan de Transparencia do Concello de Melide o presente acordo xunto co plan aprobado incorporado ao expediente obxecto da aprobación. Pois nada. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi boas tardes a todos e a todas. Antes de nada agradecer ao alcalde que explicara por que non se retransmite en directo, porque a verdade é que sí que nos chamou a atención. En todo caso, no que respecta ao punto relativo ao plan de igualdade, como xa adiantamos na comisión informativa á concelleira e aos concelleiros asistentes, creemos que é unha materia que se incorpore, compañeiro. Creemos que é unha materia que consideramos que debe ser aprobada por unanimidade deste pleno, na que todos debemos estar unidos. Non obstante, queremos facer un par de apreciacións que creo que se poden mellorar en este sentido de carácter procedimental. Lendo o expediente, a intervención municipal fai unha apreciación en canto ao reparo da factura con respecto ao plan. Sabíamos que o cuarto plan se remataba e, polo tanto, nas bases de execución de orzamento que vostedes simplificaron, non estaba de máis facer achegamento dese procedimento que creemos que non complicaría en exceso o expediente, porque o informe de intervención nese sentido di que non se sigue o procedimento previsto para a contratación menor na normativa de contratación e nas bases de execución de orzamento para o exercicio 2022, que é o prorrogado que temos ata o momento. Informa desfavorablemente a factura de 7.978 euros a favor da Asociación de Profesionais e Xentes de Igualdade en Oportunidades. Entón, xa que é unha cuestión de que nas bases de orzamento está simplificada, queremos que se podería mellorar en ese sentido. E a colación tamén dese punto, creemos que se é posible nos futuros plans de igualdade ou se pode facer, non sei se os eixos que se pretenden nese dito plan, no documento,
se poden cuantificar económicamente. En todo caso, son apreciacións que vostedes xa coñecen e como adiantamos xa na comisión, inda que no noso voto foi de abstención, si é certo que o importante aquí é conquerir unha igualdade real, esperando que próximamente tamén se traiga o plan de igualdade para a institución melidense. E iso si, unha apreciación de carácter máis institucional que nos gustaría facerlle chegar, neste caso, a responsable de igualdade ou ao alcalde, non sei como o tedes distribuído, que nos gustaría que contarades con nós nos actos institucionais referentes a este eido, que xa seremos nós quen decidamos si asistir ou non, pero creemos que como membros desta corporación pois nos gustaría estar presentes, inda que efectivamente é libre. Sí que nos sentiríamos, bueno, pois como ten pasado en outras ocasións, pois agradecidos de que se conte con nós en este sentido. O noso voto vai a ser a favor. Señor Pereira. Ten a palabra a concelleira. Vale, bueno, boas tardes a todos e a todas. Pois ben, traemos este quinto plan de igualdade e prevención da violencia de xénero do Concello de Melide, que é un instrumento de planificación para seguir promovendo a igualdade no Concello, é unha confirmación do compromiso coa igualdade entre mulleres e homes en todos os eidos. Isto é un dereito básico á igualdade e da cidadanía, polo que se materializa a través de documentos como este plan, que continúa ca a traxectoria de sensibilización do Concello e na implantación dos diferentes axentes sociais na intervención sobre os desequilibrios existentes. Dáselle continuidade neste plan ás accións dirixidas a combater a persistencia dos estereotipos de xénero que condicionan todas as dimensións da vida dos homes e das mulleres e fomentar a corresponsabilidade así como loitar contra a violencia de xénero. Promóvese un mandato que incorpore a perspectiva de xénero en todos os ámbitos e procesos que procuran a promoción e a permanencia das mulleres no mercado laboral. Este quinto plan de igualdade da violencia de xénero é unha ferramenta máis de traballo en este ámbito, mediante o cal se pretende afianzar e reforzar o traballo ata o momento no ámbito municipal na superación das asimetrías de xénero existentes para promover unha sociedade máis xusta e igualitaria, así como incorporar novas medidas froito dun proceso participativo no que a sociedade poidera formular as súas ideas e transmitir as súas necesidades e inquedanzas. Como é perceptivo, antes de comezar a elaborar este novo plan, fixose unha avaliación do anterior plan, do cuarto plan de igualdade. A rasgos xerais, o estudio máis amplo está no propio plan, pero podemos concluir que, primeiro, que se logrou un avance nas diversas áreas de intervención, segundo, que a maioría dos obxectivos do cuarto plan están parcialmente executados, que temos que seguir traballando porque foron efectivas as accións de sensibilización e de promoción da saúde e da violencia de xénero, detectáronse determinadas áreas nas que hai que seguir facendo maior fincapé e reforzo. En xeral, no cuarto plan de igualdade sí que é certo sentou as bases para un traballo firme e continuo e eficaz en prol da igualdade de xénero do Concello de Melide. Por todo este mini resumen que acabo de facer do cuarto plan, é preciso continuar traballando en materia de igualdade neste Concello. Realizamos o quinto plan, estruturámolo en, sobre todo, 4 eixes principais, vale? Primeiro, o de sensibilización e de participación da poboación. Procuraremos promover o compromiso da ciudadanía e recoller a súa opinión, tamén para detectar as necesidades, atender as necesidades detectadas de mellor maneira. Por outra banda, temos respecto á diversidade e atendendo as necesidades e particularidades de cada colectivo do Concello de Melide. Un terceiro eixo reitor é o de integración á perspectiva de xénero en todas as líneas de traballo, de forma que este presente á hora de planificar e executar calquer política pública neste Concello. Por último, o de coordinación institucional. O plan prevé unha coordinación e un intercambio de información, coñecementos e procedementos do traballo dos distintos niveis administrativos, vale? Para, co obxectivo de optimizar todas as accións principais. Este quinto plan creo que lle dá resposta ás principais necesidades detectadas,
articuláronse os eixes e planificáronse uns obxectivos, vale? Os eixos de transversalidade nas accións de xénero, da educación en igualdade, a participación social, o apoderamento individual e colectivo, calidade de vida integral, emprego, conciliación, corresponsabilidade e abordaxe integral da violencia de xénero. Son un total de 81 medidas concretas neste plan. A amplitude de liñas deste traballo creo que evidencia a ambición e a exhaustividade case que se realizou este documento e acorda un pouco as necesidades para os vindeiros anos en Melide. Pretendemos que con este plan, que ademais de que sexa un documento condutor e efectivo das medidas, non pretendemos só que sexa un documento, senón leválo á realidade, que seña participativo. E por eso, a parte do personal do CIN, a parte da Concellería, quixemos recoller as opinións, os puntos de vista, os pareceres das entidades, das asociacións e da veciñanza en xeral. Contouse mediante unhos formularios cas súas opinións e cas súas propostas. E, bueno, xa para non alongarme moito máis e para ir rematando, decir que creo que é un plan moi elaborado, moi traballado, no que pretendemos que, ademais de cumplir con un requisito legal, que é así, pois que sexa unha ferramenta real e efectiva no traballo en prol da igualdade. E facendo xa un pouco, contestando un pouco o que dixo Dalia, do Departamento de Igualdade, e a súa vez estamos rematando o plan interno do Concello de Melide, que esperemos traelo proximamente, así como na próxima mesa de coordinación interinstitucional que terá lugar no mes de decembro, tamén vamos a presentar os protocolos de coordinación para integrais para a atención a vítimas de violencia de xénero. Estes protocolos elaboráronse co ámbito da saúde, co ámbito da educación, cas forzas e seguridades do Estado e tamén co eixo xudicial. Traballouse tanto coa xueza como co Ministerio Fiscal. Pouco máis, creo que, bueno, que queda patente o traballo dilixente que se está facendo dende o CIN e dende a Concellería de Igualdade na loita pola erradicación de todo tipo de desigualdades e das violencias en contra das mulleres. E, bueno, primeiro quero deixar claro e que vaya por diante o meu recoñecemento e agradecemento ás técnicas do CIN polo seu traballo, polo traballo que fixeron. Como a secretaria dixo, tamén quero facer o recoñecemento á PAIOGA, que é a Asociación Galega de Axentes de Igualdade, que foi, en concreto, bueno, Lara é a persona que nos orientou e asesorou na realización deste plan. Vin que xa o virades, agardo que todos tuverades a oportunidade de lelo bueno, que consideredes o traballo feito, pois, neste sentido, como a min e como o meu grupo, un bon traballo e que alegraríame profundamente que en este tema non houbera discrepancias nun tema tan importante. Despois, polo que dixeches anteriormente, direiche que, bueno, esas dúas cousas anótoas para futuras accións. E con respecto dos actos públicos, nunca o fixen porque considero que un acto público aberto a toda a cidadanía e que pode vir quen queira non se fai nin co Partido Popular nin con outros partidos, senón se fai un acto público. De todas formas, se consideras que o debemos facer, que non sexa un problema, que se fará. Nada máis, moitas gracias pola miña parte. Señora Iglesias. Nós non imos a facer máis apreciacións a este respecto, que sigamos traballando todos xuntos na consecución real e na rotura de teitos de cristal e animándovos a que o fagamos eso por unanimidade e na mellor das sortes, sobre todo no que atende a situacións moi delicadas que sabemos que hai neste concello. Señor Pereira. Bueno, pues entonces, consumidos os dous turnos de palabra, neste caso non, por alguna das partes, pero procedemos a votación. Votos a favor? Que non te vía nada. O terceiro punto da orde do día é a aprobación, se procede, do dictame sobre a aprobación inicial
da modificación orzamentaria número 29/2024, suplementos de crédito 2/2024. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos a Economía e Facenda, o xoves 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte ditame. Logo de ver a memoria xustificativa da necesidade da medida, logo de ver o informe desfavorable da intervención, coas observacións e recomendacións nel formuladas, así como o informe sobre a avaliación do incumprimento do obxectivo da estabilidade orzamentaria, tratándose de gastos que non se poden demorar hasta o exercicio seguinte, logo de comprobar que existe remanente líquido de tesourería para gastos xerais suficiente para facer fronte aos gastos que son necesarios, dictamínase favorablemente a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 29/24 vía suplemento de crédito 2/2024 para consignar orzamentariamente a contía de 650.000 euros e facer fronte ao gasto específico determinado que se corresponde coas áreas de gasto 1, 3, 4 e 9 con cargo ás seguintes aplicacións orzamentarias financiadas polo remanente de tesourería para gastos xerais derivado da liquidación orzamentaria do exercicio 2023. Suplemento de crédito por un total de 650.000 euros e o financiamento procedente do remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 650.000 euros. En segundo lugar, tramitarase o expediente conforme se sinala no artigo 177 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e o 38 do Real Decreto 500/90 de 20 de abril, considerándose o acordo de aprobación inicial como definitivo de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Ben, respecto a esta modificación orzamentaria que lícitamente traen a pleno, nos consideramos que cunha lectura dos informes de intervención que veñen sendo recurrentes e reiterativos durante este ano, pois é suficientemente ilustrativo que se está a tirar do remanente de tesourería en un escenario totalmente diferente, é dicir, en 2024 se reactivan, como ben sabedes, as regras fiscais, a estabilidade orzamentaria e a regra de gasto, inda que non temos datos en este momento, hasta final de ano, e seguramente que o Grupo Popular ata a liquidación orzamentaria non terá os datos reais, pero si é certo que nos preocupa a situación na que quedará o Concello unha vez aprobada esta sétima modificación orzamentaria, porque a este orzamento, que é o do 2022 prorrogado para 2024, se lle levan facendo axustes, algúns de calado, como o de 400.000 euros, que foi o ano pasado, o de 974.000 euros, e agora 650.000 euros para áreas de gasto 1, 3, 4 e 9. Lamentamos que as áreas de gasto non sean investimento. Sabemos que antes, efectivamente, antes da pandemia, o remanente de tesourería estaba adicado soamente a investimentos financieramente sostibles, despois iso cambiou e efectivamente se pode facer para gasto corrente. Eso non implica que non estemos exentos desa crítica, xa que entendemos que un investimento pode quedar, pode ser justificado, habría múltiples investimentos que facer e estarían máis justificados dentro destes 650.000 euros, pero o gasto corrente intuímos que é froito dun gasto que a noso xuízo, despois tamén de analizar todo o gasto que leva incorrendo o Concello neste ano 2024,
creemos que hai algunhas cuestións que despois posteriormente seguramente no punto 3 tenemos 4, perdón, tenemos ocasión de tratar. Polo tanto, nos sorprende algunhas partidas, é dicir que ao mellor o concelleiro ou portavoz da Oriente Melide ten a ben explicarnos, é dicir, se orzamentan 180.000 euros para a recollida de residuos, tratamento de residuos, cando analizados os documentos das xuntas de goberno local non temos constancia de que se producise ninguna modificación relativo ao contrato que temos en vigor coa empresa de servicios galegos de recollida e por outra parte, bueno, pues se fan partidas un pouco caixón desastre para poder justificar o que entendemos que son gastos que xa realizou o Concello pero que neste momento non ten capacidade para afrontar. Reiteradamente, como dixen ao principio, esta intervención municipal recomenda en cada informe que lemos, paso a ler, que a pesar da suspensión das regras fiscais ata o ano 2024 se realizasen seguimentos periódicos sobre a evolución de ditas magnitudes, estabilidade orzamentaria e regra de gasto, como dixen ao principio, e se fixese un uso razonable do remanente de tesourería para gastos xerais, para evitar que se obstaculice o funcionamento normal e axeitado dos diferentes servizos públicos que se están a prestar na actualidade no Concello de Melide sin comprometer os fondos líquidos da tesourería municipal, cuestión que vostedes, pois eu entendo que con estas actuacións volven a desoír. Os informes de intervención están claros, tampouco se respeta o artigo 18.1 no que se di exactamente que a pesar de que estiveron suspendidas as regras fiscais é necesario que se vixíe que se cumpran neste 2024 e que se eso non é así este Concello, como di nas súas conclusións a intervención municipal na análisis de estabilidade que pasou a ler, cando se aprobe o exercicio 2025 a liquidación orzamentaria do exercicio 2024 de constatarse o incumprimento de estabilidade orzamentaria a 31 de 12 de 2024 o Concello de Melide deberá aprobar un plan económico e financiero de 2 anos para reconducir a situación de desequilibrio producida no seu caso. Ben, xa adiantándome un pouco ao que por onde vostedes poden salir traendo isto a pleno, resulta que hai varios tipos de PEF. Realmente hai un plan económico e financiero que se supón que restrinxe o gasto para reequilibrar as contas do Concello, que van a quedar nunha necesidade de financiamento de menos 1.542.020 euros, porque hai un desequilibrio evidente, sin contar ca regra de gasto, como digo que non a coñecemos, si supoño que a estará avaliando intervención, pero que non é obrigatoria neste caso. Polo tanto, un PEF se pode facer por varias cousas, porque teño cartos e non os podo gastar e os gastei, pero teña cartos, que ese foi o PEF do ano 2016, e o PEF do ano 20 que vostedes non executaron porque quedou sin efecto e seguiron pagando debidamente as obrigas municipais. Se seguimos facendo orzamentos, prorrogándos e facendo axustes de tal calibre, neste sentido, de 2 en este ano de 1,8 millón e o ano pasado pois non os sumei todos, pero teños aquí referenciados, desvirtuamos un pouco a figura do orzamento, que si é certo que é unha cuestión pois de planificación do gasto da administración local, sí que ten que ter un realismo, non? Polo tanto, eu creo que queda máis que justificado que non podamos apoiar esta modificación orzamentaria. E máis, advirte a interventora que de seguir en esta liña, pois efectivamente o Concello de Melide, que vai aprobar un orzamento no seguinte punto, terá que facer un PEF. Si eso non é así, tamén me retratarei no pleno, pero creo que no ano 2025 teremos que traer a pleno un PEF e seguramente estará en vigor 2 anos debido a senda de gasto que ten esta administración, que por outra banda, volverles a reiterar que lamentamos que non sexa gastado en investimentos reais que poideran quedar como obras moi necesarias que hai anos que fan falta neste Concello,
solo fai falta botarlle un vistazo aos edificios municipais, solo fai falta ir á playa fluvial, solo fai falta querer facer deporte neste concello, solo fai falta ir ao rural. Bueno, e podería seguir enumerando cuestións e cuestións que se aumenta o gasto, pero seguimos igual nos servicios públicos e, ademais, non vemos que para estes 650.000 euros nas partidas orzamentarias que vostedes traen aquí a aprobación para esta modificación orzamentaria se vai a facer nada extraordinario, toda vez que creo recordar que se orzamentan, non me quero equivocar, pero creo que 55.000 euros para acceso a núcleos de población, mantemento de infraestructuras e despois, bueno, son partidas, como digo, caixós de desastre que veremos finalmente que facturas se imputarán a estas aplicacións orzamentarias e teremos ocasión de debater sobre eso. Máis nada para esta primeira intervención. Moitas gracias. Señor Pereira. Bueno, era previsible que de algún xeito había que fazer algún ajuste máis. Somos coñecedores, como ben apunta a Dalia, de que os orzamentos están prorrogados, as situacións foron cambiando e hai que fazer fronte. Ese dinheiro ten que estar aí. En todo caso, está claro que o Concello de Melide si dispón do dinheiro. O que me ven a miña cabeza é que non é que sexa un frique de andar a controlar o que escribe o PP no Facebook, pero algo leve, non? Por exemplo, remitíndonos ao que aparece estes últimos días, reacción a un pouco cachondeo da zahorra nunha zona rural que non sei exactamente onde é, ou outras parodias que había en relación a mantenimento de espazos ou en relación a fallos que houve de certas bombas de auga. Son imprevistos que surgen e que hai que facer fronte. E nada, tampouco vamos a adiantar en exceso situacións catastróficas, porque non é así. Por exemplo, cando se fixo a liquidación do outro exercicio do 2023, foi a que foi, non se materializaron aquelas advertencias que facía por parte do Partido Popular. Era previsible que así tiña que ser, o que digo ao principio, xa no seguinte punto xa entramos en tema para tratar de evitar todo este tipo de modificacións que vayan a ter unha violación como pode ser esta de suplemento de crédito. Señor Iglesias. Bueno, no pleno de agosto que tamén aprobamos unha modificación orzamentaria como suplemento de crédito que fora por un montante de 900.000 euros, como ben xa se explicou nese pleno, iban destinado basicamente polas subidas do IPC dos contratos de servicios, porque non estaban orzamentados nos presupostos, porque, como ben sabemos, o presuposto actual é prorrogado do ano 2022. Entón, iban 375.000 euros para ditos contratos de servicios ou destinábanse 325.000 euros para servicios sociais, concretamente para o contrato do SAF, ou 175.000 euros para a administración xeral, como era a recollida de animais, plásticos agrícolas, etc. Como é lógico, e dixen tamén nese pleno, os servicios hai que prestalos e as facturas hai que pagalas e non esperar a que remate o ano e vayan para a conta 413 e así pagalas co exercicio seguinte e empeorando os exercicios económicos cada ano. Nesta modificación de crédito que traemos a pleno por un montante de 650.000 euros, no que empregamos, por suposto, do remanente de tesorería para sufragar esas facturas, son as facturas que van a chegar ao longo destes meses cara a final de ano. E, por suposto, que por eso facemos esta modificación de crédito, porque non queremos de ninguna maneira que pasen as mínimas facturas posibles para a conta 413 e así pasen para o exercicio seguinte, para cumprir, como di os informes de intervención, co principio de anualidade orzamentaria. Esta modificación de crédito
Destinamos, entre outras cousas, 55.000 euros para infraestructuras, 60.000 euros para parques e xardíns, 45.000 euros para traballos de abastecemento de auga, para ranxos e mantemento dos bombeos, 180.000 euros destinados para o tratamento dos residuos e 120.000 euros para pagar a Diputación o servicio polo que nos cobra do servicio de recaudación. Con esta modificación de crédito estamos cadrando as contas para que o ano que ven estén equilibradas. Xa no seguinte punto vamos a debatir o orzamento de 2025, no que xa se contemplan todos estes gastos para facer fronte o ano que ven e así non recurrir en modificacións orzamentarias se se pode evitar e así non inflar, como dixen sempre, a conta 413. Por lo tanto, creemos que esta modificación de crédito é necesaria para seguir co que dixen co principio da anualidade orzamentaria. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Con respecto ao portavoz do BNG e que goberna de facto con vostedes, home, señor Palleira, eu creo que debería saber onde se utilizan ou onde se fan obras no Concello, sobre todo formando parte dese goberno, non? É dicir, eu voulle decir, se non lle din os seus compañeiros, esas pistas son en Maceda, esas pistas son de toda a parroquia, non son acceso a parcelaria, e esas pistas están con aglomerado en moi deficiente estado de conservación e, polo tanto, botar zaorra en esta época meteorolóxica eu entendo que non é a mellor das opcións. Creo que eso vai ir polo río abaixo, nunca mellor dito, vai a durar menos que un caramelo na porta dun colexio. E tamén lle vou a decir que o que vostedes gastaron en Zahorra ata agora en un proveedor de Zahorra, que é o que temos en Melide, e según o que podamos analizar nas xuntas de goberno local, son 2.586,79 euros. Eu creo que dai a decir e a justificar esa partida de 55.000 euros, pois queda aínda crédito e crédito orzamentario. Evidentemente, eu decía o portavoz da Adiante Melide, aos orzamentos se lles poden facer axustes. E, de feito, é lícito, ninguén ten unha bola máxica para saber o que vai a pasar. Agora van a aprobar vostedes o orzamento de 2025. A altura de novembro ninguén sabe o que vai a pasar a altura de setembro do ano 25. Mais deben ser realistas e, polo tanto, inda que son os prorrogados do ano 22 no ano 24, estamos falando de modificacións orzamentarias nada máis deste ano que alcanzan 1,8 millóns de euros, pero voulle decir, para refrescar a memoria, é dicir, as 5 anteriores que foron durante o ano 2023 se levou un crédito extraordinario de 134.818,33 euros. É un crédito extraordinario de 60.000 euros. Ese podíamos estar a favor porque era un investimento e, polo tanto, quedou, non era gasto corrente. Un suplemento de crédito de 400.000 euros para facer outra vez fronte a gastos dos capítulos 1, 4 e 9. A modificación de crédito para o famoso aparcadoiro que se dividiu en dous, 932.000 euros e 42.000 euros. E este ano, efectivamente, un crédito extraordinario de 250.000 e o suplemento de 900.000. Por lo tanto, agora traemos o de 650.000. Do que se trata é de que este Concello non entre en inestabilidade ou nunha capacidade de financiamento que, como din os informes, non o din o Partido Popular, é que quedamos en dos resultados obtidos, e paso a ler exactamente, deriva o feito de que o Concello de Melide presenta necesidade de financiamento polo que se atopa en situación de desequilibrio orzamentario. Só hai que ler continuamente a conta xeral, continuamente os informes de fiscalización de facturas, continuamente os informes de modificación orzamentaria para saber que reiteradamente a intervención municipal está lles dicindo cumpran vostedes ca regra de gasto, cumpran vostedes ca austeridade orzamentaria, porque de non facelo van a aprobar vostedes un orzamento que teremos ocasión de debater no próximo pleno, no próximo punto, que van a ter que tamén deixar sin efecto. Tamén lles direi, no ano 2022 vostedes aprobaron un orzamento en agosto e en outubro tamén trouxeron outras dúas modificacións orzamentarias. Por lo tanto, non me vale, señor Xosé, o que di en respecto a que como está prorrogado ya hai que facer axustes. Claro que ya hai que facer máis axustes, pero non este tipo de axustes que casi é un capítulo orzamentario.
E no que respecta a conta 413, sempre vou ter os datos, é dicir, no ano 2021 vostedes recoñeceron na conta 413 314.221,86 euros. No ano 2022 vostedes recoñeceron 392.901,85 euros. E no ano 2023 vostedes reconoceron 452.769,41 euros. Entonces, increchendo. Entonces, dime vostede, e vamos a ter tamén a pleno, que os períodos medios de pago do Concello de Melide son moi baixos, os ratios son moi baixos. Pois ben, nas xuntas de goberno local que tuvemos ocasión de analizar este año, vostedes pagan facturas de febreiro do ano pasado en xullo deste ano, e hai continuamente recoñecementos extrajudiciais de crédito. Polo tanto, os datos están aí, e efectivamente todos os gobernos tuvemos conta 413, pero non diga vostede e justifique de alguna maneira que trai unha modificación orzamentaria de 650.000 euros para non ter a conta 413 engrosada, porque efectivamente desde 2021 o que fixo foi medrar con modificacións orzamentarias que, como lle dixen anteriormente, 5 no ano 2023 e 2 de calado neste ano, ademais da que vamos a aprobar agora. Polo tanto, efectivamente, todos tuvemos conta 413, todos tuvemos recoñecementos extrajudiciais de crédito, pero sexan vostedes honrados e sexan vostedes consecuentes co que fan. Os informes de intervención están aí e, polo tanto, teremos ocasión de falar máis tendido no punto que ten que ver co do orzamento, pero, por suposto, que non podemos apoiar de ninguna das maneiras unha modificación, outra das modificacións orzamentarias que vai a gasto corrente. É que estamos quedando sin remanente de tesorería, estamos entrando en inestabilidade e, por moito que diga o portavoz do BNG, o señor Pereira, que é catastrofista a visión do Partido Popular, o certo é o que din os informes. É dicir, se di que o que di o informe non é verdade, entonces que pasa? Que non se está fiando do que din os técnicos municipais? Quero dicir, última páxina, dúas últimas páxinas do informe, paso a lerlles. Informe de intervención sobre a variación do cumprimento do objetivo de estabilidade orzamentaria no suplemento de crédito 2/2024, referencia 505M/2024. Este é un deles, porque outro tamén económico tamén é desfavorable. Polo tanto, creo que non estamos para tirar cohetes, a pesar de que o papel, como diremos máis adiante, terma de todo, e polo tanto podemos cadrar números, podemos facer que cadren os capítulos dun ao 7 para entrar en equilibrio, pero a realidade dos números e das liquidacións orzamentarias é outra. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, eu puña aí como exemplo vamos a ver o que o PP escribe nas redes, que conste que eu máis ou menos considero unha persona que sei diferenciar entre o primordial e o secundario. E se teño que falar como fixen hoxe, ou fixen onta a tarde, ou onta a mañá, ou non sei, cantas veces falei con Pérez ou con Iglesias, entre outros, falo de certas cuestións. Evidentemente que este tema da fotodenuncia que pon aquí, que vai uns cantos que dan, incluso hai uns que poñen un comentario del tipo cachondeo, Lucas F-T, novo aglomerado patentado por diante Melide, etc. Eso é anécdota. O que tedes que recoñecer é anécdota, evidentemente, non? O que tedes, máis outro guardia civil que escribe aí, debe ser de Santiago. O que tedes que recoñecer é que hai cuestións, eu que pon aí, non? Eu que pon aí. Hai cuestións que poden servir para adornar, se fai falta drelas a colación traense. En todo caso, falamos no seguinte punto, pero hai que recordar a xente do Partido Popular que as persoas que traballan nos servicios de intervención son as mesmas que traballaban hai 6 anos ou 7 cando o PP gobernaba. Independentemente dos informes, hai certos traballos como este punto ou o seguinte nos que traballan a arreo, que é unha cuestión que se debe recordar ou alabar neste caso.
Moitas gracias, señor Iglesias. Non me vou estender case nada porque despois temos o seguinte punto e aclararei máis cousas que se dixeron aquí. Pero, bueno, sigue ese RQR igual que nos outros plenos e xa aclarei e desmontei moito das cuestións que volviches a repetir neste pleno e que non son certas, non? Recordar que o PEF do 2020 tivemos que facer a consecuencia das facturas que deixaronnos de pagar, que foi 1 millón de euros do teu goberno. Iso foi o PEF. E se no 2024 cumplimos a estabilidade e a regla de gasto e hai que facer un PEF, pois se o hai que facer, xa que o próximo orzamento xa estamos poñendo as medidas para ir aminorando pois as condicións que nos poñeríamos se houbera un PEF. En canto ao tema das inversións tamén o aclararei posteriormente, porque vai bastantes sorpresas. E despois das inversións. Sí, que se non fai eco. Despois tamén dicir que xa o dixen tamén no anterior pleno que fai unha serie de aseveracións os informes de intervención, pero fundamentalmente tamén nos informes de intervención di que avalía os escenarios das solvencias económicas dos concellos, e xa o dixen tamén no anterior pleno que os informes din que o Concello está nun escenario de solvencia financiera porque ten aforro neto e remanente de tesorería positivo. E acabo co que acabas de dar datos da conta 413 que foi increcento. Eso é totalmente falso, porque empezou a incrementarse no 2018 en 471.787 euros, no 2019 heredamos unha conta 413 de 1.082.000 euros, nós dese baixámoslo a 157.550, no 2021 aumentou un pouco a 306.000 euros porque foi o ano da pandemia, pero no seguinte, 2022, baixamos a 272.895, no 2023 nos 216.471. E agora estamos no 2024 e verase o que pasa para a conta 413. Por eso, e seguimos baixando desde o 2021 constantemente. Por lo tanto, hai datos que hai que darlos correctamente. E para iso están as liquidacións. E para este punto, nada máis. Unha vez debatido este punto de orde do día, votos a favor, votos en contra, non há lugar a abstencións. Pasamos ao punto cuarto da orde do día. Na sesión que tivo lugar o 21 de novembro de 2024 da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno permanente tamén para asuntos relativos á economía e facenda, adoptouse o seguinte dictame en relación coa aprobación inicial do orzamento do exercicio 2025, límite de gasto non financiero, cadro de persoal e masa salarial do persoal laboral do Concello de Melide. Logo de ver a normativa de aplicación e o proxecto de orzamento do Concello de Melide para o exercicio 2025 elaborado para a súa aprobación e tramitación, logo de ver o orzamento municipal para o exercicio 2025 que se atopa nivelado tanto no estado de ingresos como no de gastos cun importe de 9.577.033,77 euros, o que implica que se configurou sen déficit inicial, de acordo co establecido ao efecto no artigo 165.4 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, sendo que o orzamento do 2025 aumenta en 2.294.243,77 euros respecto do último orzamento aprobado do exercicio 2022.
Logo de ver que durante os exercicios 2020, 21, 22 e 23 as regras fiscais, os obxectivos de estabilidade orzamentaria e débeda pública, así como a regra de gasto, permaneceron suspendidas. En consecuencia, as regras fiscais aplicables ás administracións públicas españolas quedan reactivadas en 2024, quedando estas obrigadas ao seu cumprimento. Polo tanto, no ano 2024, a situación de suspensión chegou ao seu fin. Logo de celebrada a Mesa Xeral de Negociación do 12 de novembro de 2024 sobre o asunto Orzamento 2025 cadro de personal, logo de ver o informe económico financiero de Orzamentos Xerais do Concello de Melide para o exercicio 2025, o informe de intervención emitido en sentido desfavorable sobre o proxecto de orzamento municipal para o exercicio 2025, o informe de intervención sobre a avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, límite máximo de gasto non financiero e nivel de débeda, así como o informe de Secretaría sobre o procedimento de formación do orzamento 2025, emitido tamén en sentido desfavorable, sendo que o resumo por capítulos é o seguinte: orzamento de gastos, operacións correntes, 8.149.794,97 euros. Operacións de capital, 1.427.238,80 euros. Un total de 9.577.033,77 euros. No orzamento de ingresos, as operacións correntes ascenden a 8.030.345,07 euros. As operacións de capital ascenden a 1.196.688,70 euros, sendo que o total son 9.577.033,77 euros. Visto o anexo de personal, dictamínase aprobar inicialmente o límite de gasto non financiero. Aprobación, en primeiro lugar, aprobar inicialmente o límite de gasto non financiero. Aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2025 e o cadro de persoal. Logo de ter lugar a mesa de negociación o día 12 de novembro de 2024, integrado polos orzamentos do Concello, fica fixada a súa cuantía no estado de gastos nun total de euros de 9.577.033,77 euros e no estado de ingresos nun total de 9.577.033,77 euros, establecéndose o límite de gasto non financiero na contía de 9.577.033,77 euros. Aprobar as bases de execución do orzamento para o 2025, aprobar, conforme ao disposto no artigo 126.1 do Real Decreto Legislativo 781/86 do 18 de abril, o cadro de persoal, aprobar a masa salarial do persoal laboral cuxo importe ascende a contía de 961.882,87 euros. En quinto lugar, que se expoña ao público por plazo de 15 días hábiles a aprobación límite do gasto non financiero, a do orzamento para o exercicio 2025, cadro de persoal e masa salarial do persoal laboral do Concello de Melide para os efectos de reclamacións, conforme o preceptuado no artigo 169.1 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e cumprir o disposto no artigo 75 da Lei 7/85 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. De non presentarse reclamacións na súa contra, considerarase definitivamente aprobado o límite de gasto non financiero, a aprobación inicial do orzamento, cadro de persoal e a masa salarial, debendo cumprirse do persoal laboral, debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumido o orzamento por capítulos no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello, xuntamente co cadro de persoal. Ademais, debe remitirse copia do orzamento xeral e do cadro de persoal á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia para os efectos legais oportunos.
Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Ben, pois traen vostedes o orzamento do ano 2025, ese se adianta o concelleiro e portavoz de adiante Melide, en que é un orzamento que efectivamente xa prevé que vai a ter un plan económico financiero. Polo tanto, o informe da intervención, si tan bon é, a súa xestión sería favorable, pero que resulta que ten 4 informes desfavorables encima da mesa, tedes 4 informes desfavorables encima da mesa. Polo tanto, non é que esta portavoz e este grupo este R que R con algunhas cousas que se lle ocurren e que boamente di neste pleno, sino que está fundamentado. Eso quero que vaya por diante, porque hai páxinas e hai citas extraídas estritamente dos informes de intervención. Aquí o Partido Popular non se inventa nada. E tamén quero decir, vaya por diante, que esta servidora fai 5 anos que non se senta na mesa na que está o señor Pérez, na silla, perdón, que está o señor Pérez. Polo tanto, tempo pasado, é o vosso tempo. E polo tanto, vos estades aquí pensando e dicindo que o ibades a facer mellor. Pois o que si é certo é que temos un orzamento prorrogado 2 anos, viñamos de outro orzamento prorrogado outro ano, se lle fan modificacións estratosféricas e os informes son desfavorables, a pesar de que o concelleiro queira dicir que temos un remanente de tesorería positivo gracias ao aforro que se fixo no seu momento e que temos un aforro neto positivo. Eso sí, van vostedes a incumprir a regra de gasto, porque gobernaron sin regra de gasto e lles vai a costar abondo ahora cumprir coa regra de gasto, e que a estabilidade orzamentaria que xa a fulminaron non en 1 millón de euros, que non lles chegaba en agosto, ahora nun 1,5. Polo tanto, somos os primeiros, señor Pereira, que respetamos os técnicos deste concello. Vaya por diante a todos e cada un dos que traballan aquí, non utilice esas diratribas con esta portavoz, porque sí que non o imos a consentir. E tamén lle pediría que si non lle é tan importante e son cuestións de chanzas deixar a xente que non se dedica á política pero que sí que ten afinidade comigo fora dos debates plenarios, porque isto queda grabado e me parece que a nivel persoal creo que nos temos bastante aprecio para que salgan nomes que non teñen que salir en este sentido. Eu pido yo a nivel de respeto que lle teño e tamén o fago si fora ao contrario. Por lo tanto, ata aí esta primeira apreciación. E agora ao punto do orde do día. Canto menos ilustrativo que a pesar de que vayan a ter vostedes un PEF, aumenten nada menos que 2.294.243,77 euros o orzamento. É dicir, 31,50% máis de gasto, pasamos de 7 millóns de euros no ano 22 a 9,5 millóns de euros de orzamento municipal en cifras redondas. E hai dúas maneiras de incrementar o orzamento. Ben, vamos ingresar máis ou ben temos que buscar para equilibrar os gastos. E vostede antes xa se dilatou, señor Xosé Iglesias. E solo traen unha suba de impostos. Bueno, traen dúas, pero unha é en función do IPC, e a suba de impostos xa aprobamos no pleno anterior, que evidentemente é o IBI. O IBI urbana vai a subir dun 0,45, que é o vosso facer, dicíades que estaba moi baixo, ao 0,53. E iso vai a supoñer que vamos a recaudar 328.000 euros máis. Perfecto. Pero eses 328.000 euros máis van a servir para aumentar 2 millóns de euros, 2.294.000 euros o orzamento. A min o que me fai a pensar é que este orzamento está hinchado, é moi hinchado, porque se nos poñemos a analizar as partidas, realmente eu creo que non é para estar orgullosos, porque non hai nada que poidan vostedes vender realmente como un aumento dos servicios públicos de Melide. Entón, me explicará despois e nos duamente estaremos encantados de escoitalo. Como dixen, efectivamente, se lemos os informes, son desfavorables, o acaba de dicir a secretaria municipal. Cumpren ca forma, pero non co fondo, e efectivamente é así. O proxecto de orzamento que presenta o señor alcalde na memoria da alcaldía efectivamente trae todos e cada un dos elementos que ten que ter o expediente. Sen embargo, se entramos en fariña, sinceramente eu creo que co que gastamos en personal no capítulo 1 de gasto, creo que podían facer vostedes ben mellor. E me explico. Aprobaron vostedes RPT
sabedes perfectamente cal é a nosa posición e sigue sendo a mesma sobre a RPT, pero efectivamente donde hai xustiza e os tribunais falaron e sentenciaron e polo tanto derona por boa. Eso non quere decir que sigamos tendo actos que deriven da RPT que me parece que non deberían ter cabida actualmente no orzamento municipal. Siguen aumentando os gastos en persoal e lamentablemente non aumentamos en servicios públicos. Eu direille que volvín a ler con atención algunhas cuestións da conta xeral e recordei un informe de intervención no que, se me permitides, vou a buscar, no que se fala da situación dese departamento, situación actual do Departamento de Intervención Municipal do Concello de Melide, na súa parte conclusiva, de acordo? Entonces, neste informe xa estaba en vigor a RPT, xa se producira un aumento de gasto de personal e di a conclusión. Esta intervención quere alertar do feito de que non se dotan dos medios persoais necesarios ao Departamento de Intervención Municipal coa máxima urxencia e celeridade posible e prevese unha parálisis no funcionamento do dito departamento que conta somente con 2 efectivos, claramente insuficientes para levar a cabo as tarefas encomendadas de dito departamento. Así as cousas periga, entre outros, o pagamento en tempo e forma das nóminas dos traballadores municipais e órganos políticos, a xestión das subvencións, o pagamento de facturas, os proveedores e resto de pagamentos que xurdan ao longo do exercicio, o retraso na posta ao día da contabilidade municipal e na tramitación e modificación orzamentaria, a aprobación do orzamento municipal ou a liquidación orzamentaria, o retraso na emisión de informes en materia de contratación, a fiscalización en xeral e de estudos de carácter económico e financiero, así como na posta ao cobro. Cabe indicar igualmente, en vista do acontecido, que esta interventora ao día de hoxe non puido disfrutar do permiso de vacacións e necesidades do servicio. 9 de outubro de 2023, xa estaba en vigor a RPT. Ben, e analizamos os contratos desta casa e vemos que hai apoios mediante contratacións a dedo de asesoramento en materia laboral de 26.684, ainda nos queda novembro e decembro deste ano, por poñer un exemplo, e seguimos pagando a outros asesores máis 7.728,86, e tamén nos queda novembro e decembro. Polo tanto, o gasto en persoal, que é boa parte da enjundia que teñen os informes desfavorables tanto de Secretaría como de Intervención, vostedes aumentarono, vostedes siguen tendo un gasto estratosférico no que respecta a personal e siguen sin cumprir a RPT e sigue habendo desigualdades neste Concello. Hai cesión ilegal de traballadores, é dicir, utilizan o contrato de servicios continuamente con respecto a algunhas empresas que si quere despois tamén lle sumo e lle digo, e sobre todo é ilustrativo o que temos que pagar os melidenses con respecto a contratación do ahora mismo será persoal do Concello, que é a cuestión do arquitecto de asistencia técnica, na que a Seguridade Social temos unha débeda de 53.271,91 euros e outra de 43.972,77 euros, así sumando por enriba. Dirame que era o meu arquitecto de asistencia técnica, sí, efectivamente era o meu arquitecto de asistencia técnica, pero foron vostedes quen lle fixeron o contrato e foron vostedes quen seguiron contratando unha vez que o contrato chegou ao seu fin, igual que a asesoría xurídica. Polo tanto, como lle dixen ao principio, tiempo pasado, falemos do presente, porque son as contas que estamos aprobando e supostamente son vostedes os que están aquí para facelo mellor. Eu dubido moito. Manteñen vostedes funcionarios interinos. Ben, hai 7 prazas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, efectivamente, 7 prazas de funcionarios interinos. E di a lei que a funcionario interino, efectivamente, a Lei de Emprego Público de Galicia o establece no seu capítulo primeiro, creo recordar, que o funcionario interino se pode contratar, ora que a reforma laboral. Ben, pero esa praza, unha vez aprobada a RPT, ten que ir a oferta de emprego público, ben no ano no que se contrata, ben no ano seguinte. Onde está? Volvemos a estar sin oferta de emprego público, estamos co proceso de estabilización. Sí, pero que pasou cos conserxes? Os conserxes estaban na mesma situación, pero eran personal laboral e se fueron a la calle. Entón, cada un solventamos o problema dos conserxes como poidemos. Vostede tamén estaba dese lado, ou algún de vos tamén estaba dese lado, pero, en este caso, xa coidabades a facer tan ben, resulta que
a eses funcionarios se lles conserva, veremos que vai a pasar con iso, e continuo e reiterado os informes en materia de contratación temporal e en materia de laboral que fan os técnicos habilitados deste Concello, e, sen embargo, a uns sí e a outros non. Explíqueme vostede, porque se está mal, está para todos, non está, e polo menos, pois, poderemos actuar con equidade ante situacións casi da mesma natureza. E como dixemos, efectivamente, a repete en vigor, aumento de gasto, complemento específico fora dos límites da lei, que non cumple o 2,6 que di a lei estatal, e maila que é obrigatorio, e efectivamente sí que se di tamén na lei que vostedes teñen que presupostar todas as plazas, 9 plazas tampouco se volven a presupostar este ano, e seguimos aumentando en persoal, a pesar, como digo, que ten que aumentar en determinados rangos porque teñen que facer fronte ás subidas de soldo dos funcionarios e do persoal laboral, pero teñen que intentar cumprir ca lei que vostedes mesmos aprobaron. Entón, un 11% máis, como digo, en gastos en persoal. Estamos en gastos. Despois, en materia de ingresos, de repente, sin ningún estudo previo, tamén din que van a aumentar os impostos de tracción mecánica neste municipio. Bueno, pois non sei, de 430.000 euros a 467.000, bueno. Que van a aumentar a participación nos tributos do Estado en un 13,1%, bueno. Elevan o capítulo 4 de transferencias correntes de ingresos en 43,16%, pois non sabemos por qué. No capítulo 7 de transferencias de capital, o que fan é transpoñelo POS, como fixemos todos, é dicir, son os investimentos que ten por dereito este Concello, non son os investimentos que vostede vai a facer, porque despois discutiremos tamén sobre eso, sobre o anexo de investimentos, se quere. E, como non, o manido capítulo 2 de gastos en bens e servicios, que efectivamente este Concello ten moito gasto en bens e servicios, pero efectivamente pasa dun 26,25% a un 48% do gasto, elevándose aumenta 970.000 euros, polo tanto é boa parte do queixo do orzamento. É sorprendente porque eu escoitei a vostede bastantes veces nesta sede plenaria que os custos de electricidade subiran, todos somos pagadores deste servicio, sen embargo, baixan esa orzamentación a case 163.000 euros menos. Parece que non é realista tampouco o gasto que vostedes orzamentan en actividades deportivas, culturais, e, eu aquí sí que lles vou a decir algo. Hai 95.000 euros para o tema da recollida de animais abandonados. É unha empresa que vostedes levan facturando 72.000 euros a estas alturas do ano. Unha empresa que extraída das xuntas de goberno local e extraída dos decretos de alcaldía, entendemos que é unha empresa contratada reiteradamente cun contrato menor en fraude de lei, é dicir, contratada a dedo, e visto que van vostedes en 72.000 euros este ano, sin sumar ao do ano pasado, e van a orzamentar 95.000 euros, non sería bo comenzar a traballar en unha mancomunidade con outros concellos ou pedir dende aquí a Deputación Provincial ou a quen sexa consorciarse para este servizo? Porque ollo con este tipo de cuestións, porque me parece bastante grave. A facervos unha apreciación en canto ás subvencións nominativas. Efectivamente, as subvencións nominativas comenzaron no ano 2017, estando eu gobernando, e siguen hoxe en día, ampliadas en algúns dos casos, dende o noso punto de vista, moi beneficioso, como podemos analizar no caso de subvencións nominativas. No caso de Miquiños Melide sí que nos congratula que estea reconocida esa labor, porque creemos que así o fan, pero entendemos que aquí temos que dar unha vuelta de tuerca, porque os 4.000 euros do ano 17 non son os do ano 25, como ben vostede apunta en outro tipo de servicios. Polo tanto, sí que vemos que en algunhas cuestións sí que se fan eco e sí que lle suben a asignación, e en outras quedan na mesma. É certo que en algún punto hai que poñer o límite, porque senón non hai para todos, pero creo que aquí debíades traballar un pouquiño máis na equidade
das actividades deportivas, culturais, de todo tipo que hai nesta vila, que realmente é da que nos nutrimos e creo que todos estamos fachendosos deso. E en este sentido o deixaremos para a segunda volta, pero si é certo que votamos en falta aplicacións orzamentarias que podían ir ben ou no anexo de investimentos ou ben na modificación orzamentaria, xa que se mollan vostedes polos informes desfavorables, pois mollarse por obras ou por servicios que estamos ávidos de ter, non? En este primeiro turno de palabra creo que é suficiente. O Partido Popular, dende logo, o que ten claro é que ingresos e gastos e que está equilibrado e que cumpre con estabilidade orzamentaria. Como digo, efectivamente, así se teñen que presentar, senón xa sería inasumible, pero sí que é certo que é canto menos ilustrativo que se aumenten as partidas, que se aumente un 31% o que é o ingreso e gasto do Concello e que solo vayamos a subir o IBI, vayan vostedes a revalorizar en algúns casos as construcións, que tamén está contemplado, pero bueno, que poden ser 500.000 euros, en ningún caso son 2 millóns de euros. A min aledaríame moito que de repente vostedes teñan unhas transferencias de capital del copón do Estado, é dicir, pois ben vidas señan, pero en este momento non o puiden ler por ningún sitio dos informes eses que din vostedes que eu leo daquela maneira. Eu o que digo é que o que teño aquí en canto ao complemento específico, en canto ao que dixen en materia de personal, o din reiteradamente as técnicas deste Concello. E, dende logo, o que están vostedes facendo en materia económica non vai ter a complicidade deste grupo en ningún sentido. E, polo ben de Melide, nos próximos meses verán vostedes que isto vai a cambiar polo ben de Melide, porque non pode seguir así o que están facendo en canto a gasto corrente, en canto a contratación e en canto a fraccionamento reiterado de contratos e a política laboral que teñen, e terán que responder donde sexa. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, en relación ao Concello, o Concello é unha feira, tampouco lle dou demasiada importancia. En todo caso, hai uns que leen, outros que escriben, e cada un é responsable do feito, ben sexa como lector ou como persoa que plasma as súas ideas. E nada, isto enlaza co que temos falado xa no pleno ordinario anterior, no que evidentemente despois de 2 anos a estrutura do orzamento cambiou, tamén se manifestaba no punto anterior. Está claro que o Concello de Melide non podía quedarse sin argallar ou montar ou botar a andar, mellor dito, que o orzamento para a seguinte anualidade. Xa se falou, tamén se acaba de mencionar por parte de Dalia, que claro, había que fazer aí unha modificación no tipo impositivo do IBI, porque senón as contas non daban. E no que atinxe ao BNG, ou neste caso esta persoa que fala, xa se vos ten manifestado de que o BNG vai fazer unha remuda de concelleiro. Eu quería estar aquí presente, enténdese que é o último pleno, salvo que haxe algunha excepcionalidade, para votar favorablemente este proxecto de orzamentos. Podíamos entrar en moitos detalles, pasa que, bueno, eu personalmente discrepo dese discurso catastrofista. O tempo está demostrando, queda aí o voto do BNG en plan positivo para defender un Melide como se merece, non? Moitas grazas. Ten a palabra o señor Iglesias de Adiante. Xa parece que estamos no Congreso de Diputados aquí, xudicialízase todo. Traemos a este pleno a aprobación inicial, non, dos presupostos para o 2025, e como ben din os informes, veñen sin déficit inicial e que ascenden a 9.577.000 euros.
Este orzamento realizouse baixo as principais liñas dunha política económica que, por suposto, defendemos que está baseado na eficiencia, na eficacia e na economía na xestión do gasto público. Esta proposta supón un aumento do 31,50% con respecto ao orzamento do 2022. E vou destacar brevemente uns datos básicos do orzamento. E vou empezar polos gastos. No capítulo 1 de persoal aumenta un 11,55% con respecto ao 2022, que supón o 32,84% de todo o gasto do presuposto. No capítulo 2, o gasto corrente aumenta un 26,25%, que consume o 48,74% de todo o presuposto. Nos xuros, para o 2025, esta vez non se destina nada, 0 euros, xa que non debemos ningún préstamo nos bancos. No capítulo 6 de inversións vai por un montante para o 2025 de 1.427.238 euros, un aumento de 225,79% con respecto ao orzamento do ano 22. Con respecto aos ingresos, os impostos directos aumentan un 18,95% con respecto ao ano 22, sempre referente ao ano 22. En impostos indirectos aumenta o 0% con respecto ao orzamento do ano 22, en taxas e outros ingresos baixa un 10,93% con respecto do ano 22 e en transferencias correntes aumenta un 30,40% con respecto ao ano 22 e que neste apartado son as transferencias que recibe o Concello de outras administracións, Estado, Xunta e Diputación conforme as circulares que nos mandan constantemente. Transferencias de capital aumenta un 460,35%, é dicir, 1.196.688, que certo é que é dado polo POS do 2024. E só metimos o 1.196.000 porque era máis o POS que estuvemos no 2024 e só metimos aquelas obras que están sin licitar e, polo tanto, son as que metimos. Con respecto ao capítulo de persoal, neste orzamento aumenta, como ben dixemos, 325.691 euros, o 11,55%, porque hai que recordar que neste capítulo aumenta o 11,55% porque se teñen en conta neste orzamento a suba salarial do 1,5% do ano 22, o 3% do ano 23, o 3% da suba salarial do ano 24 e tamén se orzamenta o 2 e o 0,5% da suba salarial que está previsto para o ano 25, subas salariais que son dos acordos que hai a nivel de Estado e son de obrigado cumprimento. En total, as subas salariais alcanzan o 10% do 11,5%. Cabe destacar que no cadro de persoal xa aparecen todas as prazas ou como funcionarios ou como persoal laboral fixo porque vaise rematar o proceso de estabilización neste ano. Agás, 3 postos da Xunta de Policía Local que son os únicos que van como persoal laboral temporal. Seguindo co apartado de gastos, quería resaltar o seguinte. Do capítulo 2, que vai un total de 4.688.000 euros, para a axuda a domicilio vai destinado deses 4.688.000 euros 1.245.000, que supón o 26,69% de todo o gasto corrente. O 26,69%. O gasto en enerxía vai destinado 638.000 euros, que supón o 13,62% de todo o gasto corrente. E o canon da auga que temos que pagar á Xunta supón o 5,78% de todo o gasto corrente, 270.000 euros. Sogama, co aumento do canon que nos van a impoñer, supón o 10,13% de todo o gasto corrente, 473.000 euros. A recollida de lixo supón o 3,11% de todo o gasto corrente e podíamos seguir así con recollida de animais, etc. Se sumamos todos os datos que acabo de dar do canon da auga, de Sogama, SAF, enerxía, supoñen o 61,18% de todo o gasto corrente. E aquí xa non sumo nin as subvencións nominativas, que
que para este ano vai destinado 215.000 euros. Outros capítulos de gastos son 65.000 euros para a xardinaría, 112.000 atención temperá, conservatorio 339.000, actividades culturais 130.000, comercio 81.000, actividades deportivas 70.000. É dicir, supoñen o 21,69% estes capítulos. En total, do que falei antes, xa estamos no 82,87% do gasto corrente. É dicir, ese é o grosso modo do gasto corrente. Por áreas, a primeira área de gasto que ten este orzamento é servizos sociais, o 26,88%, 2.574.639 euros. O seguinte área de gasto é servicios básicos, que se eleva ao 23,66% de todo o orzamento, 2.266.143,90. E o seguinte son as inversións, un 14,58%, que é 1.396.000 euros. Cultura e educación levase o 9,42% de todo o orzamento, 902.000 euros. E deportes, 225.000, que é o 2,36%. Estas 5 áreas supoñen o 77% do gasto de todo o presuposto. De todo o presuposto, o 77%. Con todos estes datos, podemos salientar que estes orzamentos para o ano 25 van destinados principalmente aos servicios sociais, ás inversións, aos servicios básicos, pero tamén á cultura, ao deporte, ao comercio, etc. Polo que considera este equipo de goberno que esta proposta é razoable, bastante razoable, que o que, claro que nos gustaría máis, ter máis cartos para invertir, pero temos que ceñirnos aos datos reais dos ingresos que nos ven demostrando as liquidacións deste Concello. Por tanto, por eso imos a votar esta proposta dos orzamentos para o ano que ven. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Ben, eu ás veces penso que nos lemos uns orzamentos vos outros, pero a verdade é que a realidade en sí tamén se mira pola óptica de cada un e, polo tanto, a nos toca nos fiscalizar e a vos, efectivamente, vender as proezas que credes que tedes. Decía o portavoz de Adiante Melide e ademais responsable de área que se facían desde un punto de vista da eficiencia económica, non? Realistas. Bueno, eu vin que aquí hai unha táctica que é a de ler o informe de intervención, non se contesta nada do que di esta humilde portavoz e así pois, se dilúe todo en datos, non? Porque a materia económica pois sí que é certo que a estas horas da noite imos ben de tempo, 9:30, eu ainda son optimista en ese sentido, pois é tough, non? É como se di en inglés. Pero eu pregunto, é eficiente contratar a dedo 118.000 euros en un solo proveedor de enerxía eléctrica? Eu pregunto se é eficiente. Si é eficiente ter un plan de acción durante un ano, 2, 3, 4, que continuamente non se cumple. Si é eficiente ter 43 informes reiterados de fiscalización de facturas e 2 de ingresos desfavorables. Si é eficiente non contratar en 5 anos ningún dos contratos que siguen fraude de lei neste Concello. Estou falando de limpeza, estou falando de todos os informes que efectivamente, todos os contratos que continuamente decides que ides a contratar e que non contratades. E ainda así subides o gasto. É eficiente ter durante 5 anos a piscina pechada? É eficiente ter o parque empresarial co proxecto encima da mesa e que neste orzamento, neste proxecto de orzamentos non vaya ningún convenio para facer fronte a aquelo que se votou neste pleno no que nos comprometíamos a ter un tercio, un tercio, un tercio? Decía vostede que o orzamento fai fronte aos gastos que ten un concello. Efectivamente, claro que ten gastos, estivemos todos. Temos que pagar os carburantes, temos que pagar o plan concertado, temos que pagar os servicios sociais na súa integridade, temos que pagar a luz, temos que pagar o canon de auga, pero o canon de auga non o paga nada máis este concello, xa yo teño dito, o canon de auga ben imposto por unha lei da Xunta de
de Galicia relativa ao tratamento de augas. Quizás, se tuviéramos máis investimento en depuración de augas, teríamos menos sancións e, polo tanto, teríamos menos carga impositiva no canon de auga. Sabe vostede moi ben que para non pagar o canon de auga podía vostede pois achegar a xestión da depuradora, que costa 475.000 euros ao ano, aparte dos investimentos que se lle fai a edar municipal. Polo tanto, creo que chegou unha carta a este Concello e que inmediatamente se dixo que non. Moi ben feito, por outro lado. Sería unha kamikazada ben boa a chegar a esa xestión, pero ese canon témolo todos polo tratamento. Se melloramos, igual que se dixo no anterior pleno en Sogama, tamén pegaremos menos dese canon de Sogama, que por certo ven imposto por unha directiva europea e porque cada vez temos que estar reciclando mellor, cuestión na que vostedes non están facendo todos os deberes que deberían. E eu decía no primeiro turno de palabra que me pareceu moi chusco ver o tema dos investimentos. Efectivamente, están orzamentados o POS que non está licitado en este momento, como ten que ser, pasa para este ano, unha cuestión de operación contable. Ben, pero decir que aumentamos en ese capítulo de investimentos cando son obras que nos corresponden, é dicir, son impostos que recada a Diputación por nós, e polo tanto é algo que lle corresponde a Melide por recaudar os tres impostos directos municipais. Eso sí, non se sube de investimento directo, ou se sube en términos obxectivos, podemos decir que se sube, porque tiñamos 184 ou 185.000 euros, estou falando de cabeza, de investimento propio, e sen embargo se chega ahora aos 200.000. Eu creo que non é para botar cohetes nun orzamento que aumenta un 31% e que aumenta 2.200.000 euros a grosso modo, a pesar de que efectivamente a referencia que temos é a do 2022. Fáganlle todos os axustes que queiran, todos os que queiran, pero o que é certo é que aumentar 2,2 millóns de euros sin recadar máis, xa me contarán vostedes como vai a vir a liquidación, porque eu estou expectante, se me toca estar deste lado. Polo tanto, a noso xuicio ser eficiente sería ter a piscina aberta ou orzamentada. Estamos cansados de ver xuntas de goberno local onde se di, onde se acontece, onde primeiro me dan unha subvención, despois non me dan, despois a culpa foi do PP que pasaba por ali, entonces non licitou. É dicir, me pedían a min que licitaran menos dun ano a piscina, mantívena aberta e vos levades 5 anos con un superávit de tesourería que xa o quixera calquera gobernando e seguides con ela pechada. Non hai excusa. O río Furelos sigue como está. Proxecto encima da mesa, tamén xestionado na nosa época, 0 euros, deses 200.000 poderían ir para eso, polo menos. Conectividade da EDAR ao polígono industrial, eso tuvo moito pulo ao principio da anterior legislatura, quizás porque se perseguía unha cabeza política que finalmente non foi posible. Eu mesma tiven denuncias de fiscalía, supoño que orquestadas en algún momento político previo ás eleccións municipais, e tampouco agora pasa nada. A verdad é que cando analizamos os orzamentos sería unha boa idea e sería maravilloso poder votar a favor deste tipo de investimentos, incluso en modificacións orzamentarias que tuveran algunha cuestión desfavorable, porque creemos que é importante para a Melide, pero que me diga que un orzamento ten que facer fronte aos servicios básicos deste Concello como todos os orzamentos e como todas as administracións locais, só faltaría. Entón, nós creemos que é un orzamento que nace fallido, teño que decírselo, porque efectivamente no anterior punto temos que facer mención a que xa se lle di que se no ano 2024, é dicir, en menos dun mes, sabemos que non se cumple carga de gasto, que é previsible que non se cumpla, pero non se cumple con estabilidade orzamentaria, vamos a ter un pez. Polo tanto, ese orzamento veremos como queda. Digo o señor Xosé que será para ter mellores datos a final de ano. O veremos. Nos falamos os datos que temos a novembro deste ano e, desde logo, o gasto corrente que ven analizado nas xuntas de goberno local deste ano trae bastante que analizar. Eu creo que iso teñen que facer mirar. Polo tanto, é un proxecto de orzamentos que sí que aplaudimos que veña a pleno, efectivamente, aí hai un esforzo dos departamentos de intervención, pero sí que nos gustaría, como dixemos nas nosas intervencións, que foran realistas, e non o son, e, polo tanto, incumplen en materia de contratación de personal, é evidente, ten os informes desfavorables dos técnicos habilitados nacionais deste Concello. Se estivera ben ou se fora con salvedades, eso se vería superado,
e sería simplemente observacións, como en algún caso ten pasado. Claro que ben equilibrado, senón xa non poderían ou non terían a capacidade de traerlo ao pleno. Quero pensar. E o que non pode ser é que uns informes desfavorables valgan un lado e non valgan noutros. Non, son informes desfavorables. E son informes desfavorables dun orzamento. E son informes desfavorables dun orzamento que sí que cumple no fondo, pero non ca forma. É decepcionante que se suban 2 millóns de euros, que se suban os impostos en esta época de inflación, a pesar de que o IPC di que en termos xerais pois a economía española non vai tan mal. Eu creo que o bolsillo dos veciños e veciñas de Melide non merece que se suba o IBI, non merece que se estén revalorizando outra vez as súas construcións, e efectivamente así o veremos o outubro do ano que ven, tamén ven nos orzamentos aquí contemplado, e entendo que as partidas están equilibradas para que ingresos dean igual a gastos. En este sentido, o voto do Partido Popular non pode ser de ninguna das maneiras a favor, e entendemos que o gallá todo o que lle estamos dicindo neste pleno nos teríamos que desdecir, pero xa veredes como vamos a ter que aprobar un plan económico financiero, xa veredes como a regra de gasto non se vai cumplir, e xa veredes como vai a tocar que moito deste gasto sexa restringido polo departamento que corresponde a nivel municipal. En todo caso, o analizaremos, e o noso voto, pois como xa se pode intuir, en contra. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz de BNG. Mónica, non. Ben, eu non sei como decirlo, que ninguén se ofenda. Estas cifras están aí e tamén hai que saberlas interpretar. Eu creo que teñamos ser un poquinho honestos, vos que des algunha das persoas que aquí, por tanto, Dalia, ou mesmo algunhas persoas máis, por non mencionar máis, Antonio entre eles, que si tedes certos coñecementos, coñecer os sobrados coñecementos para saber interpretar estas cifras. E probablemente, se vos corresponder a vos, que neste caso, por sorte para Melide non é así, tirades uns orzamentos moi similares, porque os condicionantes están aí, mételle un programa de optimización, pois se quere dicir, e vai nos a levar a unha única solución, que este aí, se non esta, con certos matices. Probablemente despois hai certas cuestións que ti estás aí a comentar que sí se pode mellorar, pero non lle daríamos máis voltas, pola miña parte. Eu teño por norma, ou sempre tive por norma, non falar nos distintos ámbitos, daquelas cuestións nas que estou máis ou menos especializado, poderíanse contraargumentar, rebatir, etc., pero non quero ser pedante. Eu quedombe con ese voto afirmativo do BNG, que participa dunha formativa neste goberno. Eu non quero comprometer o voto do BNG moito máis alá, pero tamén o digo amigablemente. Se en algún sitio eu personalmente teño que firmar para que Dalia sexa a próxima cabeza de lista do Partido Popular, eu firmo. Outra cousa é o voto, pero eu firmo alegremente, e que todo vaya para adiante en positivo, e que todo vaya ben. Gracias, señor Pereira. Perdón, rematou. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Vamos a ver. Di que non recordemos o pasado. Non, aquí se recordan dúas formas de gobernar. Pois eso está en política. Tú estás gobernando, tú estás o vosso proxecto, e nós temos o noso. E iso o que estamos facendo, e o que vou facer, claro está. Porque contrapoñemos dúas formas. Conclusión do informe de Secretaría, desde o punto de vista formal e do procedimento á formación do proxecto do orzamento, reúne a documentación exixida. Pero, según o Real Decreto 861/86 do 25 de abril, relativo aos límites e a cuantía dos complementos específicos de oportunidade e gratificacións, polo que, recordando o cumprimento sinalado nos fundamentos xurídicos, non se cumpre. Por eso emiten informe desfavorable por ese punto exclusivamente. E o mismo o informe de intervención. É desfavorable porque se incumple co cumprimento específico, que foi avalado por unha sentencia xudicial, por certo, que un dos recurrentes quería anular a RPT porque non se cumplía con eso. E a normativa laboral
permite en cuestións concretas facer esa excepción. Bien, ora vamos ao meollo. Gustoume hoxe ver unha noticia que Ponteo eleva e aproba o presuposto en 18,5 millóns. Tuvo que aprobar un recoñecemento extrajudicial de crédito por un montante de 900.000 euros para pagar 1.200 facturas. Que fixo todo a oposición? Abstívose en aprobar os orzamentos e as modificacións de crédito. Pero, bueno, seguimos tendo esa mala costume, no?, de inventar. Outra vez, queredes meter como seña a caixón. Pois moi ben. No último presuposto que aprobaches do alcaldesa, que era do ano 18, o capítulo 1 iba destinado ao 28,90%, noso 32,84%. Vale? O capítulo 2 rondaba 45,76 e noso 48%. E en inversións o 18,56 e noso 14,58%. Temos que decir que as consecuencias da RPT xa foron asumidas no presuposto do ano 22 e xa expliquei antes porque sube o 11,5%, porque temos un 10% da suba salarial desde o ano 22, porque nunca se metía nos presupostos, e ti o sabes perfectamente, as subas salariais esperábase a que se aprobara a nivel de Estado e despois facíase modificacións presupuestarias. Con respecto ao gasto corrente, fíxose correccións e así estamos por debaixo do 51,52% do ano 2021, do 50,77% do ano 22 e agora estamos no 48,74%. Con respecto ás inversións, teño que destacar que cando vos gobernastes, orzamentastes tamén no presuposto o pos do ano 17, vale? Entonces tiñades no capítulo de inversións o 18,56. Que casualidade que ese capítulo de inversións quedou casi prácticamente en cero, porque o pos do 17 tuvemos que licitalo nós no ano 2020. Por lo tanto, en temas de capítulo de inversións, leccións ninguna. Comparado no ano 22, o 23 foi o récord histórico de inversións con 2,2 millóns de euros. O que decimos, o facemos. No pleno que aprobastes o vosso orzamento, decíades: se todos os anos fóramos capaces de executar 1 millón de euros en investimentos, sería uns bons investimentos. Non hai que ir no que vos tiñades como objetivo, que nunca o cumplistes, pero nós sí. Imos ver, porque dis que son uns orzamentos irreais. A ver, liquidación do ano 23, impostos directos, 2.883.000. Orzamentamos en impostos directos 2.973.000. Ni siquiera, comparado ca liquidación, nin 100.000 euros a maiores. Impostos indirectos, liquidouse 65.000, pero poñemos 80.000 como nos outros orzamentos. Transferencias correntes. Liquidaron no 2023, hubo transferencias correntes 4.346 e poñemos 4.133. Ainda somos cautos comparado ca liquidación. Por lo tanto, o orzamento fíxose tendo en conta a evolución da liquidación. 2020, 7.300.000, 2022, 8 millóns, 2023, 10 millóns. Por lo tanto, queda por debaixo da liquidación que tivemos no 2023. Pero podía seguir así e quero, como dixen, co tema das inversións, pero leccións ningunas. Do 2019, 868.000 euros, 2020, 1.300.000, 2021, 1 millón, 2022, 932.000 euros, 2023, 2.246.000 euros. É dicir, se comparamos, podíamos comparar moito máis. Se o dixen, no vosso cadro de inversións foi totalmente real porque todo o pos de 2017 licitámoslo nós de 2020, incluso tiñades presupuestado 317.000 euros para a renovación do alumeado que non se levou a cabo.
Por lo tanto, quedou prácticamente en nada o capítulo de inversións. Tema de gastos. Temas de gastos. En enerxía, para o alumeado público, vai destinado 420.000 euros. Non o podo comparar co 2018, que son 330.000 euros, porque aumentaron os custos. Limpieza viaria, aumentaron os custos, 260.000, van agora 380.000 euros. Arranxos en alumeado público, como aumentou tamén os precios dos materiais, de 35.000 temos que aumentar 70.000 para poder leválo a cabo. Parques e xardíns, vos orçamentos iban 15.000 presupostados e nós temos que presupostar 65.000. Recollida de animais, vos non tiñades, cero no presuposto, nos 95.000. Emerxencia social, vos 1.300 e nós presupostamos 9.000. Xantar na casa, 15.000, vos cero. Atención temperá, 112.000, cero na vosa época. Proxectos educativos, cero na vosa época, 9.000 na nosa época. Na partida de actividades culturais e deportivas, vos 600 euros. Eu estou leendo o cadro, hai que ler o cadro de gastos. Señor, levo un rato escoitando, se usted quere falar, dígamo, e doy o micrófono e para ustedes de onde queira, pero é que, mire, hubo intervención da súa portavoz, que creo que é a súa portavoz, que tamén quisiera ser usted, fíjate, é que estuvo ela falando e eu estuve me fixando, tanto desde ela para como desde ali hasta aquí, donde se escoitou, non houve ningún problema. Eu podo entender que a usted non lle guste o discurso, dígase, oiga, non ten por qué, que ten unha opinión diferente. Pero non sabe usted o molesto que é que eu este aquí escoitando o segundo, porque non é a primeira, nem a segunda, nem a terceira. É dicir, ten que vostede ten unha certa compostura, porque isto é un premio. Isto é que me parece a vostede, a mí non me parece. Bueno, pues mira que non teño resultado un falta de respeto. Bueno, a ver si vamos ao principio. Non me vou... Polas interrupcións vou seguir co que estaba aí. Da partida económica dun presuposto de actividades culturais e deportivas do ano 18 había 600 euros. Nós aportamos 130.000 para cultura e 70.000 para deportes. Actividades en biblioteca cero, comparado coa vosa xestión, 3.000 no presuposto do ano que ven. Comercio, turismo e PEMES, cero, e nós 41.000 euros. Débeda pública, 69.080 no ano 2018 e cero no presuposto que vai para o ano que ven. Por lo tanto, as diferencias son ben claras de cales son as prioridades, non? Vos cero xantar na casa, cero atención en verá, cero proxectos educativos, cero actividades na biblioteca, cero comercio, turismo, etc. Por lo tanto, temos que desmontar o que acabamos de escoitar, non? Nós invertimos máis en servicios sociais, 2,5 millóns de euros, máis en inversións 1,4, máis en servicios básicos 2,3 millóns e 1,3 millóns destinados á área de cultura, deportes e educación. Estes son os datos reais que tedes vos das partidas orzamentarias. Con respecto ao persoal, es que hai que ter cuidado cas actas. Quero recordar o que dixo cando Dalia era alcaldesa con referencia aos conserxes, porque tamén lle criticaban naquel momento a oposición, e dixo, retoma a palabra a alcaldesa para decir que non é obrigatorio por lei, como todos sabedes, ter un conserxe adscrito a cada colexio. E dixo aí. Pero non se exixe, claro. Informe, xa dixo o do informe de intervención, o do conserxe, subvencións nominativas. Bueno, claro que hai novas, porque hai novas necesidades cada ano, non poden ser infinitas,
porque é imposible, pero melloramos algunhas. Bueno, o da Asociación de Gatos vai 4.000, Cáritas pasouse de 3.000 a 10.000 na nosa época, a Coral Polifónica subixe de 5.000, Charamela sigue con 4.000, Alecrín tiña 0 e agora ten 4.000, Herbaguileira 0 e agora ten 4.000, Museo de Terra Melide tiña 0 e agora ten 8.000, Festa do San Roque tiña 50.000 e pasou a 100.000, Catasol tiña 0 e agora ten 2.000, os Xogos Populares tiña 0 e agora ten 3.000, Festas nas parroquias por primeira vez vai ter unhas subvencións normativas con 18.000, antes non tiña ninguna, Melide Motorsport tiña 0 e agora ten 4.000, Deportiva Cerne tiña 3.000 e agora 6.000, e podía seguir así con moitas máis, non? Por lo tanto, faise o que se pode, pero vaise mellorando ano tras ano. E antes de rematar, claro, o dun tercio está moi ben para quedar ben, pero a min gustaríame que se nos tratase igual a todos os concellos. E voume explicar por qué. Deste ano vou dar a Xunta e o Concello de Poio investirán 4 millóns de euros, onde a Xunta financia o 90% e o Concello 10%. A Xunta adxudica por 1,1 millóns de euros obras de abastamento nos núcleos de Natón a Nós en Cabanas de Bergantiños, onde a Xunta financia o 90% e o Concello o 10%. A Xunta avanza na mellora da rede de saneamento do núcleo urbano de Lalín con un tanque de tormentas, novos colectores, etc., con un investimento de máis de 7 millóns de euros. A Xunta subvenciona o 90% e o Concello pon o 10%. A Xunta destina 1,7 millóns de euros a mellorar o sistema de abastecemento en auga de Ares. Este caso é o 80% e o 20%. A Xunta licita preto de 300.000 euros as obras de ampliación da rede de saneamento en Cercedo Cotobade. A Xunta financia o 90% e o Concello paga o 10%. O Xunta e o Concello de Curtis analizan a mellora de suministro de auga en Teixeiro, 2,6 millóns de euros, confinanciado tamén na mesma porcentaxe. Eu creo que, non sei se falo polo alcalde, se mañá nos ofrecen o 90, o 10 ou 120, firmábamos perfectamente. Pero, bueno, as cousas hai que dicilas con realidade, vale? En temas de convenios e temas de investimento de saneamento. E quería rematar, xa para non ampliar máis isto, recordando o que dicía nos cando trouxemos o orzamento de 2022, porque creo que estabas moi vixente e totalmente en desacordo ca visión que ofrece a oposición, pero, bueno, a oposición que faga o que queira. E dicía que este orzamento segue poñendo as bases do futuro de Melide. Pouco a pouco imos eliminando deficiencias e preparando para os retos do futuro. E eu creo profundamente, que este grupo cree profundamente, que estamos ofrecendo mellores servicios que no ano 19, mellores infraestructuras, estamos arrexando e investindo máis tanto en rúas como no rural, e estamos investindo máis en cultura, en deporte, comercio, turismo e, sobre todo, tamén en servicios sociais. Por lo tanto, cumprimos con este objetivo, que este orzamento ten como objetivo ter unha capacidade de financiamento de positivo de 1.370.000 euros en termos de estabilidade e que baixa a débeda. Por lo tanto, creemos que temos que seguir nesta línea, seguindo pagando as facturas en tempo e forma e dando confianza e fiabilidade. Ese é o principal objetivo que temos que ter e imos telo. Por lo tanto, nada máis. Moitas gracias. Vou pechar a intervención deste punto do orde do día. Vou repetir unhas cifras que repetiu o portavoz de Adiante Melide, e o que está claro nestes presupostos é que os servicios sociais deste concello leva o 26,88% de recursos, ou o que é o mismo 2.574.000 euros. Esa é unha realidade que plasman os presupostos, máis alá de interpretacións. Os servicios básicos levan o 23,66%,
o cal supón 2.266.143,90 euros. En obras, un 14,58, o que significa, traducido a cartos, 1.396.688,78. En cultura, un 9,42, cultura e educación, 902.426. En deportes, un 2,3, que son 225.540. Iso supón, na práctica, un 80% dos presupostos. E iso é un feito. Pero a min dá-me impresión que parece que solo os informes de intervención e secretaría que teñamos que dar, lóxicamente, eles fan un traballo técnico e non un traballo puramente político. A mí pareceríame moi ben que parece que é o que se reduce, o que nos di aquí a oposición, facer cousas sin cartos. Non, as cousas non funcionan así. Vostede sábeo, porque estuvo antes que a min. E di que lle gustaría votar a favor, pero como son un desastre, pois non son un desastre, son sumamente sociais e son para o povo. Eso non me cabe duda. Depois fala usted dun pez. Vostede fixo un. Poderíamos aprender de vostede como non poderíamos aprender de vostede como non facelo. Posto que vostede fixo. E por que o fixo? Porque necesito non facer. É probable que nós tenhamos que facer, pois, xa se verá na liquidación. Xa que facelo, faremos o que teñamos que facer. Vamos cumplir a lei. Pero despois vostede trufa as súas intervencións que non van meramente aos presupostos. Fixe un comentario sobre a piscina, é certo. Ten vostede razón, leva 5 anos sen abrirse. Ten vostede razón. É iso que deberíamos recurrir ao remanente positivo de tesorería, certamente. Foi exactamente o que fixemos. Recurrimos a eso. Sacámola a concurso público. E non me deixará mentir nin a secretaria nin a interventora. Sacámolo por 1.066.000 euros que iban ao remanente positivo de tesorería. Presentáronse dúas empresas. Unha delas, a mitad de proceso, foise, como vostede sabe perfectamente. E outra continuou hasta o final. Faltaban 2 documentos por presentar. Un, creo que recordar, que era a triga, e outro, a xustificación de 6 empregados que tiñan que ter a cualificación técnica suficiente como para poder facelo. E estaba o expediente rematado. E a mesa de contratación decidiu que, como non se xustificou en tempo, decidiron eliminar a esa empresa. Punto redondo. Esa é a verdade. O demais é enredar e confundir. Entonces, por aí non paso. A verdade é a verdade. Estou buscando unhas fórmulas distintas, porque agora o remanente de tesorería non o podo utilizar, entonces estou buscando unhas maneiras diferentes, pero que non crea xente de Melide que non fixemos absolutamente nada para abrir. Fixemos todo o que tiñamos que facer desde a parte política e foi a última hora, cando a empresa non o xustificou e foi eliminada pola Xunta de Contratación, na que, por suposto, non había ningún político e, polo que eu entendo, seguiron criterios técnicos. Eu tamén teño a miña opinión con respecto a ese tema, pero gárdoma. Di vostede o tema, tamén nos solta o dos animais. Pois mire usted, os animais temos que tomar unha decisión. Nós buscamos todas as maneiras posibles de poder levar a un centro de referencia e atopamos un. E o que non vou facer é que os animais paguen libremente polo Concello. Polo tanto, teño que acollerme ao que teño. O que non teño, non. Depois di vostede que deberíamos chegar a un acordo con outros alcaldes. Podo dicirlle que deste tema falei
co alcalde de Curtis, co alcalde de Palas, co alcalde de Arzúa, co alcalde de Sobrado, co alcalde de Toques e co alcalde de Santiso para poder facer unha instalación pagada por todos, proporcional en función dos animais abandonados ou perdidos para que se pudera chegar. Entonces, esas cousas falase. Evidentemente, tamén casi todos chegamos á mesma conclusión que tanto a Diputación como a Xunta deberían poñer pasta, porque o que non pode ser é que o que non queira nada, nadie, acabe nos concellos, como se fora unha especie de recolledor. Entonces, deso tamén falamos. Gustaríalle, decía usted antes, con respecto a estes presupostos, que gustaría votar a favor. Sin embargo, no polígono novo, que o único que fixo este goberno foi continuar o que vostedes tiñan feito, votaron despois en contra. Pero primeiro contaron a milonga de que se podía prolongar o de arriba, ou ampliar. Falso. No, nunca, no. Bueno, é igual, non vou entrar nese debate. A cuestión é o que penso eu, igual que usted contou que pensaba antes. Despois falou vostede, tamén o deixou caer, así daquela maneira, a reconducción, como lle chamo eu, as augas a edar. Un tercio. Bueno, eso xa é un trato, despois de ver o que estamos vendo en Augas de Galicia, podo dicir que eu estuve en Augas de Galicia para tratar 4 puntos. E nos 4 puntos, en cada proxecto que se presentou, levaba, en un caso, levaba a un señor de Montaliva, en outro caso levaba a un señor de hidráulica, e tiñamos todos os proxectos feitos. De momento, pedimos axuda para os proxectos que considerábamos que se debería mellorar en Melide. O único que recibimos foi a Xunta urxe ao Concello de Melide a ver, se vostedes saben perfectamente que hai que facer unha expropiación de unha parcela sí ou sí, porque nós temos un solar en frente desa parcela e resulta que na parcela que é de titularidade pública non se pode facer, por hidráulica, por motivos técnicos. Por lo tanto, estamos en ese asunto. Outra cousa que me sorprende é que nunha auditoría que se fixo da auga, resulta que nas 24 horas do día a auga que vai a dar é a mesma, tanto de día como de noite. Por qué? Porque se fixeron obras no seu día ou se deixaron facer de que as augas pluviais vayan ás fecais e acaben na depuradora. E agora hai uns investimentos que facer para que a auga vaya ao seu sitio e non paguemos, como este último cuatrimestre, 140.000 euros a maiores. Só faltaría que eu rexeitase o convenio que temos firmado para que hasta o ano 27 se faga cargo a Xunta. E que, senón, teríamos que pagar, calculo eu, 1,5 millón de euros. Non sei eu se despois o proxecto da reconducción das augas a edar se ten capacidade ou non. A mí dixeronme que sí, eu non son técnico, insisto. Entonces, todas estas cousas que van saindo, como cando votaron en contra co tema da Leira Park, que lle chamaban ustedes así de forma despectiva, pois, eu podo lle garantizar que eu se cadra non vexo, pero podo lle garantir que utilidade para o pobo de Melide vai a ter. E non quero continuar, porque deberíamos falar dos presupostos, pero eu insisto, como vostede vai trufando de cousas, vainas deixando caer, teño que contestarlas. E entonces, rematada a miña intervención, votos a favor, votos en contra, non há lugar a abstencións. Pasamos ao punto 5 da orde do día.
a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Permanente para os Asuntos relativos á Economía e Facenda o xoves 21 de novembro de 2024 emitiu o seguinte ditame. Logo de ver a memoria da Alcaldía e o informe económico-financiero da intervención municipal favorable á proposta de modificación da ordenanza fiscal número 8 reguladora da taxa pola suministración e distribución de auga consistente na aplicación sobre o cadro de tarifas vixente da variación do IPC interanual que foi positivo de agosto de 2023 a agosto de 2024 no 2,30%, de acordo co escrito que se presentou. Logo de ver o informe de Secretaría, o dictamen que se acordou foi dictaminar favorablemente a aprobación inicial da modificación do artigo 6 da Ordenanza Fiscal número 8 reguladora da taxa pola suministración e distribución de auga que quedaría redactado como sigue. Artigo 6º, cota tributaria. Cota por suministración de auga. A cota tributaria en concepto de taxa por suministración de auga potable resulta de aplicar a base impoñible o precio por metro cúbico de consumo de auga. Segundo segue, tarifas do servicio de abastecemento. 1. Abonados domésticos e comerciais. Mínimo de 10 metros cúbicos mes, 0,4531 euros metro cúbico. 2. Excesos, 0,5732 euros metro cúbico. Usos industriais e obras, mínimo de 30 metros cúbicos mes, 0,5201 euros metro cúbico. Excesos, 0,6398 euros metro cúbico. A modificación entrará en vigor unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia o acordo definitivo, incluído o provisional, elevado automáticamente a tal categoría e o texto da modificación permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derrogación expresa. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, só unha apreciación para o señor Pereira. Eu creo que non lle debe preocupar o meu futuro político. En todo caso, a mí tampouco me preocupa o seu e tampouco teño aspiración de chegar a directora xeral en ningunha xunta, nin que sea do PP, nin do BNG. Entonces, bueno, pois as cuestións personales como teño costume. Señor alcalde, sinto moito, pero igual que el me fixo alusións a min, teño dereito a contestar, pero nada máis é iso, tranquilo, que aínda que sea un pleno largo é o que nos toca, que para eso estamos aquí representando. Moitas gracias, teño reloj. No, pois parece que se pon vostede nervioso, eu sinto moito. Eu casi non me poño nervioso, fai tempo que non me poño nervioso. Pois non o parece, non o parece. Vostede sabía que había un pobo que chamábase Numancia, e resulta que o Celta estaba ali arriba con 100 tipos, e dixo o general Romano, vámonos pulir a todos, é mellor que vos rindades. E contestou o numantino, a única cousa que me preocupa é que se xunte o ceo ca terra, a min tamén. Bueno, pois deberíalle preocupar algo máis este concello. No, señorita, non vaya usted por aí. No, dixo vostede. Preocúpame casi todos os días. Digo que non me preocupan as súas discusións de índole personal entre o futuro político de cada un. A mí dame absolutamente igual. Empezando por aquí e acabando por aquí, a mí importa eso o futuro político personal, incluído o meu. Perfecto, alégranos sabelo, pero se a esta servidora lle chama atención, tamén lle chama atención a todos por igual. Vale, entonces, equidade, que é o que pedimos. Entón, se a vostede lle fastidia, pois teralle que fastidiar con todos, e que estamos sempre na mesma. Ben, entonces, que non lle preocupe, que eu estarei hasta onde me pete, ou hasta onde me deixen, ou hasta onde boamente podo. Dice algo. En todo caso, non digo, mira que Numancia que ten que aguantar, que non quere aguantar, É que me parece irrelevante. E a mí me parece irrelevante totalmente esta discusión que vostede lle está dando voltas. Entón, tereme que defender. Deféndase. Pero si é, no, pois parece. En todo caso, en canto a modificación, si podo.
En canto á modificación da ordenanza da auga, somos sabedores de que está incluído no contrato e, polo tanto, sendo coherentes que a nosa anterior intervención con respecto a isto, cando había unha situación de crise pola pandemia, nos imos abster sabedores de que esta é unha cuestión puramente de trámite. Bien. Señora Mónica. Voy a decir nada, dos cosas, y no tiene que ver con el agua. Esto es un coñazo entre los movimientos de silla y los rebuznos, en serio. Esto es algo serio, como me dijiste un día, Dalia. A los dos, esto es algo muy serio. É que nós tomamos en serio, non sei, tú, eu non sei en que planeta vives, pero nós... Eso, pois, parece que non. Sempre quere usted decir algo que usted na orde do día, xa están metidos nisto. Bueno, ten vostede algo que decir con respecto ao punto da orde do día? Non. Señor Iglesias. Só vou facer unha pequena intervención e tampouco vou pegar a segunda. O que non me parece normal é que o que vale para vos non vale para os demais, porque non, cando aprobastes a última vez a modificación da ordenanza no 2018 formabades exactamente cas mesmas palabras a proposta. En base á aplicación da variación do IPC interanual resulta positivo un 2,20 e se aprobou por unanimidade no pleno. Solo digo eso e que quedei. Señor Iglesias, pode votar o estima futuro? Non xa, pero vamos. Eu digo que as ten a palabra por todo o Partido Popular. Efectivamente, eu tampouco quería entrar, pero é que teño que entrar. Vamos a ver, dixen na miña primeira intervención contextualizar, é dicir, no ano no que nós votamos en contra da subida da auga, vostedes non cobraron tasas por ocupación de vía pública, non cobraron tasas por terrazas, non cobraron tasas polo mercadillo, e era o informe igual de desfavorable que para a auga. Era unha crise mundial e era unha cuestión que tiña a mesma tasa desfavorable que a da auga, e iso foi o que está recollido no pleno, Xosé. Polo tanto, non intentes tergiversar traendo o do ano, se tal trai o do ano 2000 cando tamén gobernaba o PP, trai o que queiras, pero menos falar do teu, falas de todo, e iso significa que tes moi pouco que razonar con respecto ao que estás facendo na posición actual. Polo tanto, vámonos a ter sendo coherentes, sabendo que é unha cuestión administrativa, que volvemos todos á normalidade e que efectivamente estás gobernando, tes que subir os impostos, pois terás que ter a responsabilidade tamén por elo. Nada máis. Ten a palabra a señora Mónica. Os impostos son... Señor Pereira. Señor Iglesias. Por coherencia, que non teñen outros grupos, votamos a favor. Eu creo que cada un pode votar, obviamente, o que estime oportuno, pero temos aquí unha carta de empresa subministradora que digo: asunto, entregamos un novo cadro de tarifas do Servicio Municipal de Abastecemento de Auga Potable para o ano 2025, así como os novos precios de cometidas, contadores e outros. Os novos precios obtéñense variando do ano do un 2,3%, IPC de período de agosto do 23 a agosto do 24. Se ve que tal, incumplimos o contrato. Ahora, eu sei que iso queda bonito diante dos veciños, non quero que se suba, pero é o contrato non o firmamos nós. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, punto 6 da orde do día. A comisión informativa que tivo lugar o 21 de novembro de 2024 dictaminou que logo de ver o informe favorable da intervención, considerando que se cumpriu con o procedimento previsto para a concesión da bonificación, dictaminar favorablemente a concesión a favor de Inversa 2030 SL a bonificación do 50% correspondente ao inicio respecto da obra de rehabilitación e ampliación para local comercial e dous apartamentos turísticos na Rúa Convento por importe de 3.144,19 euros.
Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Como xa adiantamos na comisión, entendemos que este punto máis o seguinte son cuestións meramente técnicas que están perfectamente informadas e, polo tanto, por suposto, imos a votar a favor. Señor Pereira, señor Iglesias, é necesario o segundo turno de intervencións? Non. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, o punto sétimo, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno relativo a Economía e Facenda, o día 21 de novembro, dictaminou que logo de ver o informe favorable da intervención, considerando que se cumpriu co procedimento previsto para a súa concesión, conforme o disposto no artigo 4.f da Ordenanza Fiscal número 4, reguladora do imposto sobre construcións, dictaminar favorablemente a concesión a favor da comunidade de propietarios Rúa Vista Alegre, representada por María Fernanda Casal, a bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun ascensor no edificio sito na Rúa Vista Alegre por importe de 1.468,85 euros. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Reitero o dito no punto anterior. Moi ben. Ten. Señor Pereira, señor Iglesias, non há lugar a un segundo turno. Votos a favor? Por unanimidade. Sí. Ahora son gracias de contar, ¿eh? O punto 8 da orde do día, o dictame no que se acordou darse por enterados do informe da intervención municipal de referencia 463 2024 de data 3 de octubre en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao terceiro trimestre do exercicio 2024. O punto 9, na mesma comisión informativa, tamén se dictamina darse por enterados do informe da intervención municipal de data 15 de outubro de 2024 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao terceiro trimestre do exercicio 2024. Pasamos ao punto 10, non? Bueno, no punto 10 traise unha proposición sobre a aprobación, se procede do borrador do convenio entre o Ministerio do Interior para a instalación dun posto de actualización de documentación. Vou ler tamén en extracto a proposta e despois decídese se é urgente e se incorpora a orde do día, conforme ao artigo 82.3 do ROF. Logo de ver a documentación achegada polo Ministerio do Interior con data 8 de maio de 2024 e o escrito tamén do 7 de agosto de 2024, logo de ver o decreto da alcaldía no que se recolla a providencia sobre solicitude de informes en relación ao convenio entre o Ministerio do Interior e o Concello de Melide para a instalación dun posto de actualización de documentación PAS DNI, o expediente de 2024 G003. Logo de ver o informe do arquitecto de asistencia técnica Jacobo Fernández Malde, no que señala o lugar máis idóneo para a colocación de PAS, logo de ver o certificado de intervención de existencia de crédito, logo de ver o informe da técnica de administración xeral do 18 de 11 de 2024, no que se conclúe que se informa favorablemente a suscripción do convenio, logo de ver o informe de secretaría, no que tamén se concluye que respecto ao proxecto do convenio me remito dando a miña conformidade ás consideracións xurídicas determinadas no informe da técnico de administración xeral, polo que se informa favorablemente a suscripción do proxecto do convenio.
Tamén se recolle o informe de fiscalización da intervención municipal, no que se señala que no tocante a fundamentación xurídica do proxecto de convenio se remite o disposto a tales efectos no informe da técnica de administración xeral, así como o informe emitido pola secretaria municipal. E con respecto á fiscalización, señala que ante a falta de datos económicos concretos agás o consumo de enerxía eléctrica estimada nun importe de 27,45 euros ao ano derivadas do dito convenio, indicativos dos restantes gastos que de maneira cuantificada deberá asumir, esta intervención municipal non pode fiscalizar a correspondente a cesión por non dispoñer de datos que permitan determinar o cumprimento ou non dos requisitos exixidos pola normativa vixente en materia de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera. Cabe subliñar que dende o exercicio 2024 atópase activadas as regras fiscais e o resultado da fiscalización é sen fiscalizar. Entonces, o que se propón é aprobar o contido do borrador de convenio entre o Ministerio do Interior, Dirección Xeral da Policía e o Concello de Melide para a instalación dun posto de actualización de documentación PAS. Segundo, autorizar a instalación do PAS. Terceiro, facultar ao alcalde do Concello de Melide, que ostenta o cargo por acordo do pleno extraordinario do día 17 de xuño de 2023 para a asinatura do convenio, a execución de cantos actos se deriven do convenio e a asinatura de cantos documentos resulten necesarios, e dar traslado deste acordo e do borrador de convenio PAS e da memoria xustificativa do PAS debidamente cumprimentada á Dirección Xeral da Policía. Bueno, ahora hai que votar a incorporación na orde do día. Vamos ver, outros concellos estánse adherindo ao mismo, porque é para facilitarlle ao cidadano tráficos, para facilitarlle ao cidadano trámites burocráticos, e entonces o Ministerio do Interior, a Policía neste caso, quere poñer un aparato aquí para que se poidan tramitar determinadas cuestións que habría que facer en outro lugar, non? Ben, pois, entonces vamos a votar a urxencia, votos a favor da urxencia, por unanimidade, entonces, unha vez xa contamos. Iniciamos o debate. Bueno, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Nada, a nós nos parece ben que a Casa do Concello sea o lugar elixido polo Ministerio do Interior como sede da administración local para facer este tipo de cuestións. Estamos de acordo en todo o que di o convenio. Si é certo que, como sabedes, non nos gusta que veñan puntos fora da comisión informativa e máis estas cuestións que analizando o expediente tedes coñecemento desde o 8 de 5 de 2024. Xa sei que vai e volve, que hai outra vez petición de documentación en agosto, pero non é unha cuestión que chegará antes ao Concello. Polo tanto, sí que pedimos que na medida do posible estas cuestións se reduzan e, como vestes, temos vontade de que saia adiante, entendendo que a cuestión digital é unha cuestión na que debemos traballar xuntos, porque é o futuro, e entendemos que dende aquí se pode facer moito ben para que se empece a normalizar que todo vaya por sede electrónica, pero sin ter unha fenda digital que arrede a unha parte da población. Moi ben, moitas gracias. Comentario? Máis comentarios? Por unha vez coincidimos, podemos ser máis breves, pero as cousas a veces son como son e non como parecen. Votos a favor? O punto 11. Sí. O punto 11 é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Son as numeradas con o número 618/2024, de data 25 de setembro de 2024, o número 780/2024, de data 22 de 11 de 2024, ambos os dous incluídos. Proseguimos con mocións, rogos e preguntas. Hai dúas mocións
Empezaremos pola máis moderna. Eso. Entonces, vamos a ver. Empezamos. Resumo eu tamén a moción. Sí, bueno, sí. Sí, pero a última hora, pero se queredes deslizámola para despois. Pero polo TV que presenta, e a que hora? Tarde, a 7, a 6. Bueno, no, esa hora non, pero bueno. Por eso. Vamos por orden. Sí. A ver, espérame que teño aquí a miña chuletilla. Vamos a ver. No, é que estou buscando, xa está. Bueno, trátase dunha moción, o artigo 91.4 di que concluído os asuntos da orde do día poden presentarse mocións, non? Entonces, o portavoz do grupo que propón a moción xustificará a urxencia e a continuación o pleno votará a urxencia e procederase a debatir e a votar pois conforme facemos sempre. Entonces, cal é a primeira moción? Era a de nomear filla predilecta. Sí, esa é a primeira, vale, por eso eu me estaba armando jaleo. Entonces, hai que defender a moción. Eu vou facer unha breve entrada e outro día falei con todos os grupos políticos con respecto a este tema, falei na comisión informativa con Dalia concretamente e Pereira, con todas as persoas que esta é unha moción unitaria do Partido Popular, do PSOE, do BNG e de Adiante Melide. Por lo tanto, non quería deixar de facer un comentario sobre, se vos parece, sobre esta señora nada en Melide. A moción di máis ou menos neste mes de novembro a extraordinaria fotógrafa Mari Quintero, María del Carmen Quintero Corredoiro, cumpre 93 anos. Esta pioneira da fotografía naceu en Melide no ano 1931 e comezou nese mundo da man de seu pai, Aurelio García Quintero, Quindimil, Balas de Rei, e da súa nai, Amadora Corredoira García Pedraza Monterroso. Esta artista multipremiada e recoñecida nunca foi valorada como se merece na súa vía natal, ben por descoñecemento da súa figura ou ben por pensar que era de procedencia viguesa. O seu pai, que asinaba as fotografías como Quintero, instalouse en Melide no ano 1928 para montar un estudio fotográfico na céntrica Ronda da Coruña número 12. A súa muller encargábase de retoque das fotos e en Melide naceu a súa primeira filla, Mari Quintero, que axiña tuvo no estudio dos que estivo no estudio dos seus pais o seu mellor lugar para xogar coa luz, cas cores e pintar fotografías e contos. No ano 1940, a familia trasládase a Lugo para abrir un novo estudio fotográfico na praza de Santo Domingo, Fotografía Quintero. Con só 9 anos, Mari Quintero ingresou nunha academia para estudar piano e pintura e formarse na composición, a luz e a cor. Aos 14 anos marcha a Madrid para estudar co fotógrafo Pedro Jaraba, con quen aprendeu a perfeccionar a técnica do retoque e da pintura con cores transparentes. Ademais, matriculouse nunha escola de arquitectura para mellorar o dibuixo. De regreso a Lugo, o director de Radio Lugo viu fotografías de Mari Quintero e animouna a facer unha exposición presentada no ano 1947 no Circo das Artes baixo o título Nuevos Horizontes de la Fotografía. Con esta primeira exposición, con só 15 anos, foi a primeira fotógrafa en facer unha exposición en Galicia. No ano 1950, apoiada pola pintora Lola Ponte, realizou a súa segunda exposición titulada 50 retratos de mujer, na que presentou retratos de mulleres da alta sociedade luguesa, un traballo con que empezou a ser coñecida e reclamada para a realización de novos retratos.
Axiña montou un estudo fotográfico independente do seu pai e comezou a asinar as súas fotografías por consello do pai como Mari Quintero. Viría despois unha primeira exposición en Vigo titulada Novos Valores no ano 52. Aquel mismo ano casou con José Álvarez Varela, co que tivo un longo matrimonio e 2 fillos e 2 fillas, José Manuel, Juan Carlos, María e Marta. O éxito da exposición de Vigo fixo medrar moito a súa clientela viguesa, onde xa se instalou dende 1954. No seu estudo fotográfico de Vigo chegou a ter ata 11 personas empregadas. Ali estuvo ata a xubilación en 2002, despois dunha vida chea de éxitos no mundo da fotografía. No 2014, a súa filla María pechou o negocio familiar, cesando definitivamente a actividade cando se cumpriran 6 décadas da apertura do estudio en Vigo. Mari Quintero destacou por ser pioneira en dar cor co pincel ao branco e negro da fotografía, aproveitando os seus coñecementos de pintura. Nos anos 70, Mari Quintero situouse á vanguarda no emprego de tecnoloxías como por sector de fondos, sendo pioneira na súa introducción e uso en España e Portugal. Foi recoñecida como unha das profesionais máis relevantes da fotografía de estudo e a máis prestixiosa retratista galega da época. Participou como ponente en numerosos congresos e seminarios de España, diversos países de Europa, Rusia, América do Sur, para expoñer os seus coñecementos xunto aos máis importantes fotógrafos españois e internacionais. Foi, durante moitos anos, a única muller presente nos congresos da industria fotográfica, destacando como pioneira en incorporar ao seu traballo técnicas de luz, de imaxen, de cor e de construccións visuais que despois copiarían outros fotógrafos coetáneos. Lembrar que unha rúa de Monterroso leva o seu nome desde o ano 2011. Tamén no ano 2015 a Deputación da Coruña reconoceuna como fotógrafa histórica ao ser a primeira muller galega que expuxo fotografías nunha sala. Tamén no 2015 o Consello da Cultura Galega organizou unha xornada titulada A luz que alumea a vida, para espallar e homenexear o legado de Mari Quintero. Mari Quintero legou a súa inmensa produción fotográfica ao Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra en maio de 2022. Vive en Vigo, onde sigue moi activa no mundo da pintura e da fotografía, sin esquecer nunca a súa vila natal nas numerosas entrevistas ou actos no que participa. Bueno, así como unha escolma, vou decir os premios e recoñecementos. No 81, Premio ao Mellor Fotógrafo de España. No 81, Granada de Oro pola Asociación Profesional Andaluza. Tamén no ano 81, homenaxe na Coruña dos fotógrafos galegos. 1984, medalla Merixel do Principado de Andorra. No 85, Premio Máster de Popularidade entregado por Pepe Domingo Castaño e Julia Otera. No 86, Premio La Novia de Año de Kodak. No 88, Premio Libro del Año de imaxes polo seu libro Álbum de Carnaval. No 90, Óscar do Ano por ser elixida a fotógrafa máis popular de España nunha enquisa realizada pola revista especializada Fotoventas a fotógrafos profesionais españois. No ano 91, representación de España para asistir a unha conferencia a petición da Oficina Cultural Soviética. No ano 94, Premio Viguesa Distinguida outorgada polo Concello de Vigo. No 98, homenaxe da Asociación de Fotógrafos da provincia de Pontevedra no marco das 9ª Xornadas Galegas de Fotografía. No 2001, Medalla de Ouro e Brillantes de Sevilla. No 2002, Medalla de Bronce de Galicia outorgada pola Xunta de Galicia. No 2004, homenaxe pola súa trayectoria fotográfica no primeiro Salón Internacional Galaico-Portugués de Fotografía e Vídeo Atlantimag na Feira Internacional de Galicia. No 2005, elixida profesional do ano Óscar 2005 pola revista Fotoventas Digital. No 2006, Medalla de Ouro da Comunidade Valenciana como homenaxe a toda a súa carreira. No 2011, o Concello de Monterroso asignolle o seu nome a unha rúa. No 2013, o Centro de Documentación e Recursos Feministas de Vigo convidou a participar nun ciclo de charlas titulada Historias vividas e contadas polas súas protagonistas, para homenaxear a mulleres que fixeron historia en Vigo. No 2013, a Agrupación Fotográfica Gallega
rendelle homenaxe inaugurando un ciclo de conferencias coa súa presenza. No ano 2015, a Deputación da Coruña recoñeceuno como fotógrafa histórica, destacándoa como a primeira muller galega que expuxo fotografía nunha sala. Desta forma, Quintero converteuse así na primeira muller en recibir este nomeamento. No ano 2015, a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega organizou unha xornada titulada A luz que alumea a vida, para visibilizar e homenaxear o seu legado. No ano 2015, homenaxe en Mondariz Balneario, organizada por amistades, colaboradores e compañeros. E no ano 2017, Premio de Empresarias de Galicia otorgada pola Asociación Empresarias Galicia. Por todo exposto anteriormente, queda claro que Melide ten unha débeda pendente con esta gran artista. Urxe un xusto recoñecemento da súa vila natal, a súa figura, polo que propoñémoslle a este pleno do Concello que se adopte o seguinte acordo: nomear a Mari Quintero como filla predilecta de Melide, dada a trascendencia da súa longa e exitosa trayectoria profesional. Eu, antes de facer a votación, se alguén quere tomar a palabra pois para facer algún tipo de comentario, este momento. Primeiro temos que votar a urxencia. Bien, O sea, da votamos a urxencia. Votos a favor vale. Por unanimidade. Entón, volvo a insistir, se alguén quere facer algún tipo de comentario ao respecto, non. Bueno, pois entonces, ahora vamos votar efectivamente como filla predilecta de Melide a señora Mari Quintero, ou María del Carmen Quintero Corredoira. Votos a favor? Queda nomeada, por tanto, filla predilecta de Melide, independentemente dos actos que se fagan a continuación, como para o nomeamento. E xa digo que todos os grupos aquí representados están invitados, lógicamente. Leo logo a seguinte moción. Trátase da adhesión á central de contratación da FEGAN para a prestación dos servicios postais e telegráficos para a FEGAN e as súas entidades asociadas. Bueno, tamén chegaron distintos escritos dende a FEGAN. No escrito 12 de novembro de 2024 decían que o 31 de novembro finaliza o convenio que esta federación asinou no ano 2010 coa Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos. Debe formalizarse a adhesión cubrindo e asinando o documento que se xunta con este escrito e remitilo antes do vindeiro 20 de decembro de 2024 ao enderezo electrónico que sinalan. Tamén achegan un modelo de acordo de adhesión. Ben, no expediente do acordo de adhesión da central de contratación creada pola FEGAN constan os seguintes informes: certificado de existencia de crédito, documento RCP, retención de crédito, compromiso de reserva de crédito, exercicios futuros, servicios postais e telegráficos, anualidade de data 20/11 de 2024, número por importe de 24.000 euros. Informe da técnica da Administración Xeral, na que concluye que infórmase favorablemente a cesión por parte do Concello de Melide á Central de Contratación a FEGAN. Informe da Secretaria tamén de informe sobre a cesión á Central de Contratación de Servicios Postais e Telegráficos da Federación Galega de Municipios e Provincias, solicitado por decreto da Alcaldía 749/2024, que supón nota de conformidade co informe da técnica de Administración Xeral. Dilixencia de intervención de referencia 583/2024 de data 26/11/2024, na que tamén se adhiere aos informes de Secretaría e Intervención, da técnica e de Secretaría.
O acordo que se propón adherirse á Central de Contratación da FEGAN nos termos que se reproducen e que xa lín anteriormente, que a Federación Galega de Municipios e Provincias, en adiante FEGAN, con data 21 de maio de 2024, aprobou a creación dunha central de contratación como un servicio especializado da Federación para os servicios postais e telegráficos necesarios no ámbito da FEGAN. A entidade Concello de Melide ten manifestado o seu interese na contratación centralizada do servicio postal e telegráfico e, polo tanto, está interesada en formalizar a adhesión á central de contratación creada pola FEGAN. Xa que logo, sendo de interese para esta entidade a autorización da central de contratación da FEGAN, o Concello de Melide, segundo as normas de réximen local, acorda adherirse á central de contratación da FEGAN a fin de poder contratar os servicios postais e telegráficos que sexan contratados pola mesma. Adherirse ao contrato centralizado de servicios postais e telegráficos celebrado por dita central de contratación durante o prazo establecido no mesmo, incluídas as prórrogas que eventualmente se acorden, comprometéndose a adquirir a suministración ou os servicios postais e telegráficos que a Central de Contratación da FEGAN vai adquirir nos mesmos termos e condicións de adxudicación do contrato. Emitir o correspondente documento de compromiso de reserva do crédito conforme a estimación de precio do servicio para a entidade que se recolle nos pregos de cláusulas administrativas. A continuación señálanse as obrigas do Concello de Melide. E o punto quinto é facultar ao representante da entidade para a formalización de cantos documentos sexan precisos para a efectividade do presente acordo e, por último, remitir o acordo a FEGAN para os efectos oportunos. Bueno, estamos nun caso semellante ao anterior, o que pasa é que tiñamos certa preocupación porque ahora van a empezar a collerse vacacións e por aí e que non poidéramos adherirnos en tempo e forma. En calquer caso, esa palabra. Nada, reiteramos o dito no punto anterior, na mellor das formas que se metan na comisión informativa, máis que nada por operatividade, pero entendemos que é unha cuestión beneficiosa para o Concello, todo o que seña externalizar cousas por encima en organizacións de prestixio como é a FEGAN e que ademais creen economías de escala, pois nós imos estar a favor, polo tanto imos a votar a favor da urxencia e a favor tamén da moción. Entonces, votos a favor da urxencia, votos a favor da moción, por unanimidade. Con respecto á promoción, quería facerche un comentario. Vamos a ver. Inda que non estou en contra da moción, si mesmo, nin do contido, eu teño un problema ahora mismo que, como che comentei outro día na comisión informativa, mantuve unha conversación ca subdelegada do goberno e mantuve unha conversación co jefe de marcación de carreteras con respecto á apertura da autopista e entonces fixenlle ver o que che comentei e agora comento a todo o mundo. Dixen que meter a autopista ahora pola ronda de Pontevedra ofréceme varios problemas. Que? Autovía, hombre. Sí, que ofrecía varios problemas. É dicir, se acolles dirección Melide, á dereita hai 3 plantas de aglomerado e hai 3 plantas de hormigón. É unha canteira. Por algún sitio teñen que salir. En frente xusto está o campo de fútbol e unha gasolineira. Un pouco máis arriba está o Gadis. Un pouco máis arriba está o Pastor Barral e está o Familia. Un pouco máis arriba está o tanatorio. Un pouco máis arriba está o centro médico. E un pouco máis arriba están os taxis. Entonces, eu dinlles un período de tempo para que me contestasen. E pareceme que non sería cumplir co que eu lles prometí. Outra cousa diferente é que se estes homes ou ben nun período de tempo pequeno, que non, quer dicir 10-15 días, ni uno máis, é dicir, se non contestan afirmativamente ou non contestan axeitadamente aos requerimentos que se fixeron, entonces eu propondríache que se non cumplen, eu cando me den os datos non teño ningún inconveniente en expoñelos, pois xa faríamos unha xunta de portavoces ou que se considera oportuno. E se persisten en
hacerlo mal, digamos, ben non vai salir, pero a min pedironme que cal era a miña opinión con respecto á apertura da autopista. Eu o que lle dixen foi señores, ábrase toda a xunta ou ben, se non hai máis remedio e ten que ser porque ten que ser, que o tráfico pesado siga por onde estaba e o lixeiro polo outro lado. Se non contestan a ninguna das dúas cousas, tamén teño que decir que as formas non me gustaron nada, eliminaron as isletas, eliminaron tal. Entonces, eu, se me contestan en forma, se vos parece, facemos unha xunta de portavoces e facemos unha moción conxunta en defensa dos intereses de todos nós. Entonces, eu, se che parece unha cuestión razonable, porque senón estou como incumplindo a palabra. Eu doulles unha palabra e está dada. Podes decir o que queiras, non? Nada, nós traíamos esta moción máis que nada iba a defender o meu compañeiro Jairo, que como moitos de nós, eu non agora por circunstancias personais, pero ten que facer continuamente como moitos melidenses o traxecto cara a Santiago, non? Lamentablemente esta semana foi especialmente tráxica, sabedes perfectamente o que pasou con un camión con gran tonelaxe que impediu e colapsou incluso o transporte escolar, non? Entón, nós agradecemos a información que se nos deu fora da orde do día por parte do alcalde outro día na comisión informativa e queríamos, pois eso, que ademais de que vimos en redes e vimos en prensa que había unha resposta do Concello, bueno, pois que fora unha resposta da corporación. En todo caso, brindamos e damos ese prazo que nos está pedindo o alcalde, instándonos ou ben polo canal que queira, é dicir, estamos disponibles, se é xunta de portavoces sí que nos gustaría estar informados, máis que nada porque a xente sí que está alterada, é unha cuestión que nos vai afectar como veciños e veciñas a todos, efectivamente. Entón, a ver, a obra, polo que se ve na prensa, que como non hai comunicacións oficiais, sí que é certo que tamén é lamentable por parte de quen corresponde, que neste caso sexa quen sexa o responsable, pois quereríamos contar con un plan cando se abre a autovía, parece que vai a ser inminente, pero non pode sumerxir a Melide nun caos. Eu en concreto tamén vivo nesa carretera e a verdade é que estou francamente preocupada por como está transcorrendo. Entonces, emplazámonos para unha xunta de portavoces ou que sexa para estar coordinados e senón sí que vos pedimos o apoio por unanimidade para facer unha resposta conxunta que simplemente sexa que respeten o noso deber diario na medida do posible mentres non se abra a seguinte fase. Non estou de acordo no que me plantearon en canto de que o fluxo de vehículos é o mesmo, pero non é o mesmo facer un xiro de 15 grados que facer un xiro de 90. Entonces, eu o que non quero, o que non podo querer, non é que non queira eu a nivel personal, o que non podo querer é que se me atranque o cruce nin para diante nin para atrás. E depois hai cuestións que me preocupan máis, pois, por exemplo, no centro médico, que haxa unha urxencia e que non tedes incorporado, ou que estés incorporado e non de salido. É dicir, porque a anchura é a que é. Entonces, eu non teño ningún inconveniente en que eu expliquelles perfectamente que eu estou perfectamente de acordo ca autovía. Pero o que non pode ser, o que eu entendo que non pode ser, é que colapsen unha vía e precisamente a vía que, cando vou decir máis vida, refírome a empresas ou cando haxa un partido de fútbol non haxa onde aparcar. Entonces, pedinlles máis información, que me explicasen cales son as súas ideas, pregunteilles como van funcionar os semáforos, como se van incorporar a carretera os vehículos, como van facer cos que veñan da Coruña, como van facer, vamos, é dicir, inaugurar calquera, pero como? É dicir, a mí parece moi ben que se inaugure, pero sin perxudicar a ninguna población, nin a Arzúa nin a ninguna. En Arzúa, máis ou menos, sigue sendo recto, pero aquí temos 2 xiros de 90 grados. Recortes a rotonda ou non se recorta a rotonda, cando vaya un camión articulado de pinos non vai. Estamos tan na bici sin da hora de estar poñendo as jardineras, quita piedra, pon piedra, non ten ningún sentido.
Entonces, manifestaron que iban falar ca Dirección General de Tráfico, que iban falar co personal, e, bueno, eu, en principio, se é así a lo bestia, evidentemente non podo estar de acordo. Entonces, se me dan unhas garantías, tanto de tipo técnico como de incorporación, como, bueno, non lle vamos dar máis voltas, que me expliquen o que consideren oportunos, que para eso son eles os técnicos, e os coitareinos, unha vez os escoito, poñerei no conocemento de todos vós, e ante as alternativas que nos den, tomaremos as decisións que consideremos oportunas, como, e ademais esta é unha cuestión na que todos podemos estar de acordo, e como se hai que pedir unha reunión, onde hai que pedirla. Vale? Moitas gracias. Sí.